presenta o Once Galego da Xornada 126. Benvidos e benvidas unha semana máis o Once Galego da Xornada. Un día máis saúdos ao Team YouTube, a toda a xente que ve isto indiferido. Deixad aí un like e hypeado o vídeo, me xera de expectación que non custa nada. Antón Vieites, que tal? Moi boas. Que pasa? Boa noite, que tal? Como estás? Eu todo ben, ti que? Moi ben, porque esta semana currei, entón sei do que vai 11 hoxe. Esta semana biche algo de fútbol, polo menos. Foi algo, esta semana comín 5 penaltis en 3 partidos, imagínate. Mira, de penaltis imos falar tamén. Sí. Xa hai algo máis que a semana pasada. Era difícil, o sea, era fácil mellorar o da semana pasada, que era vir dende cero, non? Dende o fútbol sala. O ostracismo absoluto. Dende o fútbol sala, era vir dende o fútbol sala 11 ganas. Claro. Bueno, pues por iso. Alégrome. Diría que incluso tes mellor cara que a semana pasada. Probablemente no. Bueno. Aí andamos. Bueno, un 11 especial hoxe, ao menos para min, porque temos dous protas ex do Pontevedra que non chegaron a coincidir, evidentemente, por unha cuestión de idade, 2003 e 1999, pero que foron, evidentemente, dous dos protagonistas da xornada do noso fútbol. Ademais, temos un 11 de moita preferente sur, moitos destacados tamén con vídeo cara ao final do 11, así que, para collar forzas primeiro, Antón, e ir ao noso ximnasio. Exalta Centro Deportivo, o mellor ximnasio do mundo. Estáme costando últimamente acudir, pero... A ver, tiñas visita na casa. Tiña visita, sí, tiña visita. Pero bueno, se non vou eu, que vaya o resto da xente, que é maravilloso. Para os deportistas del teu rendemento... Que vaya xente que paga, ¿no? Como diría la Sautanita, que vayan outros. Que a mí me da la risa. Avenida Lugo 6 Baixo en Pontevedra, o mellor ximnasio do mundo para os deportistas de alto rendemento, simplemente para ir ali a facer algo de exercicio, para estar, digamos, un pouco fora do día a día, da rutina, pois para todo o que queirades. Para a Operación Bikini tamén, quen sabe. Tío, empezarías a Operación Bikini a Big 20 de outubro? No, porque, a mí é unha cosa que me custa moito, que é o turrón. Entón despois do turrón xa lle metes, non? Sí, de momento de operación non parecer Papá Noel. Ese é o proceso. Vale. Pois para non parecer Papá Noel tamén Exalta Centro Deportivo, que patrocina o xogador Exalta da xornada. En este caso, Antón, ademais estiveches no Couto, chegou por fin a primeira vitoria na historia da Unión Deportiva Ourense na segunda federación, e un porteiro Exalta, que xa había tempo que non falábamos cun porteiro. Sí, é que o fútbol é cuestión de momentos e de aproveitar oportunidades. Bancouse no quecemento no seu ombreiro Bruno Rielo, tivo que sair titular Manu Vizoso, e deu unha tremenda exhibición baixo os paus no Couto, especialmente parando un penalti fundamental na primeira metade con 1-0 no marcador a un tal Miguel Ángel Guerrero, que suma tropecentos partidos no fútbol profesional, fixo unha gran actuación, completou unha gran actuación Manu Vizoso, pois xustamente a que 8 días de recibir ao Pontevedra no Couto, no que seguro será un partido moi importante para él, pero hoxe, como xogador Exalta da xornada despois da súa gran actuación, Manu Vizoso, que tal, boa noite? Hola, ¿qué tal? Buenas noches. Que tal ti? Yo contento, ilusionado por la primera victoria del equipo, ¿no? Que creo que la veníamos mereciendo últimamente. Estábamos, partidos muy ajustados y al final de todo, pues siempre nos estaban metiendo minutos finales, y esa espinita de poder ganar, ¿no? Sumar de 3 y bueno, dejando la portería a 0, creo que es importante para el equipo de cara a próximos partidos. Anda Catalín xa polo chat, dixo boas e molladas noites, a xente do chat que pode deixar tamén as súas preguntas aí para Manu Vizoso. Dicíalo ti tamén en Instagram, nesa rolda de fotos que pendurache agora hai pouco nas redes sociais, que tardou, pero que tiña que chegar, que xa por merecementos a Unión Deportiva Ourense pois merecía xa esta primeira vitoria, estes primeiros 3 puntos. Foi un pouco liberación tamén, non? Sí, la verdad que sí. Al final el partido se da empezando ganando. Tuvimos la fortuna, tuve la fortuna, bueno, de
de parar ese penalti, ¿no? Y bueno, al final, pues lo que dices, liberación y bueno, con ganas de poder ahora ir al BAO y hacer cosas, ¿no? Viniendo de ganar, pues siempre se afronta de otra manera. Sobre todo, momento, a ver, creo que non debería de ser un triunfo tan sufrido como foi, porque o equipo tivo oportunidades para facer o 2-0, pero cando subía ao final o colexiado e o momento comunión coa grada do Couto que quedastes aí igual 10 minutos celebrando foi tremendo. Sí, la verdad que la afición de Lorense es increíble, nos ayuda en todos los partidos, vamos a Salamanca, hay aficionados de Lorense, creo que son parte fundamental del club, ¿no? Así es que es una unión deportiva, al final el club no deja de ser de los socios, son ellos que lo están haciendo crecer y bueno, la verdad que no estamos teniendo igual ese acierto de cara a portería, ¿no? Que como tú dices, pues pudimos solventarlo en ocasiones antes y al final, pues hasta el final sufriendo, ¿no? Que bueno, como portero a mí el 1-0 me gusta. Non serás Bordalás, non serás Bordalás, porque Antón, o que teño meu carón é moi Bordalás, moi unocerismo, No, yo no. Eu, por min, Niom cada xornada, xa che digo. Sí. Oye, como foi ese momento da mancadura de Bruno Rielo, non sei se houve parte médico, non sabemos como está, pero entendo que ti xa non contabas con xogar, tivo que ser algo tamén para ti, pois, de espabilar, de tócame xogar, poñeros as luvas e pa diante. Sí, al final, pues en el momento que da la alineación no te ves, pues te da el bajonazo, ¿no? Pero luego, pues por desgracia, se lesiona mi compañero, me toca entrar con 5 minutos de calentamiento porque se lesionó al final de todo. Pero bueno, convencido de que lo iba a hacer bien, convencido de mí mismo. Lo afronté con una manera positiva, creyendo en mí, creyendo en el equipo y pues salió todo perfecto. É que de feito non me enterei. É que esta é a intrahistoria, non sei se xa sabes. Cada semana entra a historia, eu non me enterei de que... Bueno, da lesión de Bruno Rielo, e eu comecei o partido tan tranquilo dicindo, Bruno Rielo en portería, tal, non sei que. Resultaba que non. Menos mal que me di conta, pero... Así, no, eras tú. Porque no sabía. Narró uno por la radio, claro. Y el partido repetido en la gallega, y sí que... Durante toda la primera parte y parte de la segunda decías... No, pero en una tele non fun, No, foi na radio. Pero foi gracioso porque cando para o penalti di parou Bruno Rielo, eu xa escribindo polo grupo que temos, bueno, se gaña un Deportivo Orense xa temos porteiro, tal, e ao final minuto que foi, 40 ou así, mira 40, xusto despois do penalti. Quen parou foi Manu Vizoso, non foi Bruno Rielo. Sí. Debedes vos parecer físicamente un pouco e todo. Sí, mais estaba a cabina da radio queda xusto na outra portería onde estabas na primeira metade, entón a distinguir as caras de momento... Justifícate. Sí. No, tenemos un peinado parecido. Sobre iso que dicías de quedar un pouco amolado, non? Cando non te ves na alineación inicial, a ver, igual me fallan as contas, pero creo que Borja está un pouco empregando vos os dous, non? Entendo que tamén ti saes do Pontevedra... Di. De hecho, estábamos jugando, jugué yo los 3 primeros, en los 3 siguientes, y molía de que podía entrar. Al final 3-3, se decide por Bruno, llevas el bajonazo, pero concentrado y siempre dispuesto a actuar y ayudar al equipo. Al final no te queda otra. É que o tema dos porteiros, ese rol é a posición máis complicada, porque ao final, e tamén é certo que os dous vosos perfis, o teu e o de Bruno, digamos que son similares, non? Sodes dous porteiros que ao final a Unión Deportiva Ourense chegan para ter minutos, para ser un pouco ese rol de porteiro titular. Entón, é algo que tamén que ten que xestionar Borja e que vos tamén tedes que afrontar, como diste agora, pois aceptando o que decide o míster, claro. Sí, claro, al final nosotros, lo que depende de nosotros es entrenar al máximo en cada entrenamiento, pues intentar hacerlo mejor el uno que el otro y luego ya el que se encarga de decidir quién juega y quién no, pues ya es el míster. Pero non lle mandas algún así de pegarlle unha forte no quecemento para esta meto, xa verás que non a paras, non sei que, xa verás que non a paras. Que va. Aparte de, soy buen compañero, la verdad, y Bruno también.
Estaría ben que dixera Bruno no, Bruno é un cabrón con pintos. No, que va, que va. Buena gente también. Dai, Antón. 2 días libres. E que tal, como foron? Que tal os aproveitou ti, o equipo, o vestiario? Porque supoño que, sobre todo sábado noite, despois de gañar. Bueno, bien, bien. Yo fui a cenar con mi familia, que vino desde Cangas, y luego sí que ya me uní a la gran parte del grupo que bueno, cenaron juntos y luego pues bajamos a tocar un poquito por Orense. Yo sí que es cierto que me recogí rápido, hice bomba de humo a las 4 de la mañana porque a la mañana siguiente volvía para Cangas. Entonces tampoco era plan de llegar, bueno, de ir de reenganche para Cangas en coche. A ver, primeira vitoria tardou en chegar, a festa tivo que ser espectacular. Así que queremos 3 nomes dos que máis dos que iban de dar a man o mermo 2 veces. Bueno, pues te diría que Samu, Parrilla. Parrilla sempre sae nestas cousas, non sei como fai, macho. Son cosas Parrilla es un espectáculo. Y luego Champi MVP en todos lados. Hombre, por suposto. Champi MVP, por suposto. Sempre tamén. Mira, dixo Pablo, o responsable da comunicación do Deportivo Ourense en redes sociais, dixo Pablo, que comentaba tamén Antón na presentación, Guerrero 10 goles na primeira división, Guerrero no Couto 0 goles, E imos ver por que Guerrero non marcou ningún gol, pois porque basicamente Manu Vizoso detívolle este penalti. O trash talking hai un pouquiño movéndote. Era aposta, non? Era adrede para despistar. Sí, suelo hacer ese movimiento siempre. Me fue bien desde pequeñito y lo suelo utilizar. Tes esa fama tamén un pouco de parapenaltis, non? Xa dende neno. Sí. Se me suelen dar bien. Yo, por ejemplo, los últimos 2 en preferente con el Pontevedra B y paré los 2. También. Xa choveu tamén. Sí. Quero decir, hai que estar preparado para a oportunidade. Sí, claro. No, e que ademais adivinaslle moi ben o lado, ou seja, pareceme un... Non é ese típico penalti que o mellor ves que está un pouco peor tirado ou que é máis de mérito do dianteiro que mérito do porteiro, pero neste caso creo que acertas o lado e que vai axustada. Esa risa indica que ti tamén pensas que non o tirou moi ben, non? O que? Bueno, no, para mí no está del todo bien tirado, pero sí que es cierto que... Nah, xa está quitando mérito, así non se pode. No, de verdad. Sí que es cierto que veníamos de la semana, practico mucho los penaltis con Rufo, con Migui. Por cierto, a Migui aún nunca le paré uno, espectacular tirando los penaltis, pero a Rufo esa semana le paré casi todos. Y al final, al acabar del partido, me decía, te di confianza y mira, salió bien. O sea que podemos decir que Manu Vizoso paró o penalti grazas a Rufo, ¿no? Grazas a practicar con Rufo. Bueno, no creo que fuera la intención darme confianza. Él quería chuzalos. Di por aquí Duendini Neverini, pregúntadelle polas gafas de Marcos Llorente. Nada, ese mejor bloquéalo porque como le des bolas no va a parar de decir tonterías. Es un colega mío, es Jorge Guimerán, que juega en el Alondras, es muy amigo mío y bueno, estamos ahí también un poco en la secta de Marcos Llorente, ¿no? Un poco, bueno... luz roja por las noches, gafas, baños de hielo, estamos cuidándonos un poco de más. Pero de que nos fumigan, no, ou tamén? Bueno, eso está un poco en el aire, tengo que leer sobre el tema. Yo soy bastante... no aire, se nos fumigan, no aire está, eso es verdad. Eso seguro. Soy bastante friki de la salud, de todo lo relacionado con ese mundillo y me gusta leer, aprender y probarlo yo mismo. Y si a mí me funciona, ¿por qué no compartirlo con otros? Que de hecho, pues, es gracioso porque empecé yo en Pontevedra con la luz del móvil en rojo y luego se reían de mí al principio y al final fueron cayendo todos los del vestuario, con gafas de filtro de luz azul, con pantallas en rojo y ahora poco a poco también lo estamos introduciendo en la Unión Deportiva Ourense, a ver si va tan bien como en Pontevedra. Sí, señor. Foi Churre tamén, porque con 47 anos en cada perna igual... Churre es imposible. Churre es imposible. Churre ya tiene sus movidas que le funcionan y bueno, con eso a muerte, que le va bien. Mal no lle foi, eso dende logo. Sí. Oye, No, por eso. Volvendo ao partido, tiña por aquí tamén apuntado Antón, ten que ser un pouco un punto de inflexión e tamén importante, aínda que ao final
a clasificación nestas xornadas primeiras pois non é o de menos, digamos, pero verse fora do descenso, verse nesa posición de play-out, pois tamén é importante, un pouco, bueno, mira, chegou a primeira e estamos fora deses postos de perigo. Sí, claro, es que al final la liga está súper igualada. Es que de 7 partidos ganamos 1 y estamos casi fuera del playoff. Espero que vengan muchos más, ¿no? Ahora, pero ya, bueno, eso habla de lo igualada que está la liga. Antón. Sí, bueno. No, como eres o home dos calendarios, pensei que ibas ter a mítica pregunta bueno, é curioso, próximos 3 partidos no Couto contra rivais, non sei que, a típica pregunta que fai Antón nestas entrevistas. No, é curioso que despois de 7 semanas de tempada nunha liga como a segunda federación non tivera o club un derbi, a semana que ven no pois xa dicías antes que ia decidir a facer cousas, tamén importante. Ese primeiro derbi na historia do club na segunda federación. Sí. Aparte yo creo que va a ser también, bueno, bonito porque se va a desplazar gente desde aquí y bueno, al final todos los derbis en segunda ref son fiesta del fútbol gallego, ¿no? Y al final pues los dos equipos estamos ahí, parte baja de la tabla y pues nos vamos a jugar ambos la vida. Dixo... Vida, un pouco... Bueno, no, a ver, está muy pronto, pero hay que ganar como sea. Dixo Pablo, que seguro que non lo explicas ti a brincadeira, parrilla entra Luxus con lentillas vermellas. No tengo ni idea. Pues Luxus debe ser un bar ou Por Luxus non nos ven nada. Non nos ven nada, no. Seguro que se yo preguntamos a Parry controla o que é Luxus. Bueno, seguro, sí. Porque se dixo das lentillas vermellas é que é pola noite seguro. ¿Cómo? Que se dixo das lentillas vermellas é que é pola noite seguro. E se falamos da fama que está adquirindo Parrilla polas noites, pois... Bueno, eso ya no sé, ya os lo contaré en la siguiente. De momento solo salí un día con él. Pues nada, que cheguen máis vitorias e que poidas sair máis con eles, claro que sí. Como anda Justino, Vaya gol meteo, tipo. Sí. La verdad que es un espectáculo. Es un jugador que tiene unas condiciones tremendas. Bueno, en su mano va a estar el seguir creciendo. Yo creo que puede dar un salto de categoría y pronto. A mí Justino, no, vaya defensa tes por diante, quero decir, exhibición o sábado, pero é que tes unha xente por diante na defensa tremenda. Sí, la verdad es que pongas a quien pongas, todos rinden, todos los hacen de 10. La verdad que es una maravilla, ¿no? El ser portero y es que al final realmente tampoco tuvieron ocasiones claras de mucho tiro a portería. Tuve que intervenir en el penalti, balón aéreo y demás, pero realmente paradas decisivas como tal no tuve. Eso es mérito de ellos, mérito también de todo el equipo, ¿no? Que creo que es un equipo solidario, un equipo que está muy unido en el campo, fuera del campo. Hay un buen grupo y eso se nota. Que esa era a pregunta que quería facer un pouco eu, que ademais tamén a repito bastante cando parece que ten que chegar e non dá chegado esa vitoria. Como era Borja, como era a relación Borja-vestiario, como eran esas charlas, como vos motivaba para dicir un pouco estamos no camiño, aínda que non chegue, aínda que non saian as cousas, non cheguen os resultados, pois estamos no bo camiño, hai que seguir así. Bueno, él siempre da un mensaje positivo al inicio de la semana. Al final, muchas veces pues no ganábamos por pequeños detalles, pero en la mayoría de los partidos yo sí que considero que fuimos mejor que el rival. Solo quedaba el sumar de 3. Ahora ya, bueno, nos quitamos esa espina. Yo creo que bueno, van a empezar a bajar las pulsaciones en esos minutos finales y va a ser importante y un punto de reflexión para todos, ¿no? Sí, pero de feito, na charla post-partido que tivemos con Borja, dicía que había que gañar, pero lógicamente logo moi difícil, pero que recoñecía que era o partido no que máis nervioso estaba por todo o contexto que había alrededor do sábado. Sí, a ver, al final era un rival que tampoco, bueno, venía sin sumar de 3 como nosotros, ya iba tocando ganar porque jornada 7 ya van muchas jornadas, se nos escaparon muchos puntos en minutos finales y bueno, al final era importantísimo ganar.
Cangués de nacemento, que tal por Ourense? Como vai esa adaptación? Entendo que polo que dixeche antes sigues vivindo en Cangas, pero e vas e ves, non? No, sí, empecé viviendo en Cangas, pero era una paliza. Me estaba levantando 6:30 de la mañana para empezar a entrenar 9:30, 10, y era una paliza. Entonces hablé con el club y bueno, estoy aquí en un piso con otro compañero. Pero bueno, los días libres voy para Cangas. E que tal Ourense? Muy bien, estoy muy contento. La verdad que ¿Con ¿Cómo? quién estás? ¿Con quién estás? con Hugo Gusto. Y la verdad que muy contento con él. Una persona increíble y la ciudad muy cómoda. No coges el coche para absolutamente nada. Vivo al lado del campo de entrenamiento, al lado del Couto, una maravilla. A nivel de estrutura, xa non digo no social ou no presidencial, pero a nivel de estrutura, de facilidades para o xogador, para o futbolista, non creo que haxa moito cambio entre Pontevedra e Unión Deportiva Ourense. No, lo único que hay diferencias que allí en Pontevedra sí que teníamos una sede donde nos cambiábamos todos los días y ese espacio era siempre para nosotros, que era Pasarón. Nosotros nos cambiábamos a un Pasarón y nos desplazamos a entrenar a la Junquera. Aquí no, aquí es un vestuario compartido donde no podemos dejar las botas, no podemos dejar nuestras cosas y bueno, es la única cosa diferente. Falando dese... Perdón, Antón, que levas aí coa palabra na boca un tempo. Dalle ti. No. Dalle. É que, bueno, non sei que vas a decir agora, pero é unha cousa que se me ocorre así porque se me viu agora a mente. Creo que, por lo que dis da túa relación cos compañeiros, etcétera, creo que ten que ser un tipo ben querido, Manu Vizoso, porque coido, e porque vai ser protagonista no 11, aínda que non entrimos a falar del, hai 2 semanas, creo que che foi a ver Miguel Cuesta, Sí. que é un exemplo un pouco de perseguir a oportunidade, porque esta semana entrou 2 asistencias, por eso un pouco que nos fales tamén da túa relación con ele e supoño que estarás orgulloso do que está a facer. Sí, al final, bueno, empieza no contando mucho, ¿no? Y los ratos que está jugando lo está haciendo bien, está tirando la puerta, ¿no? Como se dice, y bueno, espero que poco a poco tenga minutos, porque la verdad que es un trabajador, entrena al máximo todos los días y bueno, aparte de un gran amigo, en Pontevedra tengo muchos grandes amigos. Seguro que frecuentaba o Exalta tamén ali en Pontevedra, Antón, que aparte é patrocinador, joder, do Pontevedra, así que seguro que iba por ali moito. Quería preguntarche eu polo tema deste verán, non sei se a Unión Deportiva Ourense foi a única opción que manejache, se houbo algunha opción de quedar en Pontevedra, como foi un pouco todo ese tema da saída, se hai conversa con Borja tamén previa a chegar a Unión Deportiva Ourense, e bueno, como foi a túa chegada, digamos, aquí aos Dragóns? Bueno, sí que tuve ofertas de segunda red, alguna de fuera, tercera red también, y luego de tercera de Galicia, pues la mayoría. En Pontevedra sí que me ofrecieron la renovación, pero bueno, siempre siendo transparentes y diciéndome que iba a tener un rol más secundario, ¿no? Que ya dependía de mí si quería quedarme o no. Y bueno, salió la oportunidad de Ourense y la verdad que ni me lo pensé. E que agora falamos da Copa, pero entendo que tamén para Manu Vizoso de cara a xa dar ese paso de buscar un equipo onde poder ser porteiro titular ou buscar polo menos ter ese rol ou loitar por el, o escaparate da Copa do ano pasado, as exhibicións que deixaches contra equipos, claro, que eso é tirar a porta e agardando a oportunidade tamén, tivo que ser, bueno, moi bo para ti a nivel escaparate. Sí, está claro, al final llevaba prácticamente 2 años sin jugar y no llega a ser por la Copa y seguramente la Unión Deportiva Ourense no me fuera a aparecer, ¿no? Ni la Unión Deportiva Ourense ni muchos otros clubs que se interesaron. Al final, bueno, en Pontevedra pues tenía a mi gran amigo Edu, que es un referente, una persona de la que aprendí mucho a nivel personal, a nivel, bueno, en el campo, que también es un profesional, entrenando como capitán, y bueno, aprendí mucho de él también. Que camisolas levache desas noites máxicas de Copa, nas que, por certo, estando en Pasarón, recitáis, pero co balón nos pés, os collóns na gorxa a moitos tamén llas puxeche, porque co balón nos pés, cuidado.
Arriscabas Bueno, moito, de personalidade sí, tes. sí, al final también era un juego que nos lo pedía Yago. O sea, Yago te pedía que asumieras riesgo desde atrás, que fueras valiente, que estuvieras, por así decirlo, de líbero, ¿no? Muy adelantado, saliendo a balones a la espalda. Al final, pues Yago tenía esa imagen, ¿no? De más un portero evitador que parador. Un portero que, bueno, te cortara más la acción antes que tuviera que intervenir bueno, en el partido. Al final también un número de estadísticas, pues si evitas ese ataque, pues es un tiro menos que suma el equipo rival. Pero mercas iso de que para ser porteiro hai que estar un pouco tolo, ¿no? Sí. Aí, Es importante. Asumindo, claro que sí. Sí. Pero digo que levas algún recordo desas noites de Copa, algunha camisola que intercambiaras ou Sí, algo? sí. Aparte de, joder, noches increíbles, ¿no? Al final, eliminar a primeras y segundas divisiones, pues no. Igual es la primera y última vez, ¿no? Que lo iba a conseguir. Camisetas sí que me llevé un par de ellas. Me llevé la de Andrés Fernández del Levante, me llevé la de Pepe del Villarreal. Cuidado. La del Getafe no me llevé ninguna. Sí, miento, la del portero. Y del Mallorca no nos dieron camisetas, dieron muy poquitas. Ratas, carallo, mate. Coas cartas de Mallorca, Digo, que peor vai, chaval. Visit Mallorca. Por ir xa rematando, facendo así tamén un pouco repaso da túa carreira, non sei se ti comezaste en Cangas ou xogas nalgún equipo antes? No, yo empecé en Cangas, con 4 años ya empecé en Gran Londres. O sea, que Cangas... Desde los 4 hasta los 18, que fue cuando voy para el juvenil de Pontevedra. Exactamente, o sea, canteirando a Londres, en xuvenís firmas polo Pontevedra. Tes un debut xusto ese ano antes de firmar polo Pontevedra, dicía antes tamén Jatalín polo chat, que debutas na terceira con 17 anos. Non sei primeiro quen era o porteiro titular e que lembras daquela etapa. Pues estaban Nucho Cameselli y Martín, mítico capitán de la Londres, portero. Y nada, justo se habían lesionado los dos. Me tocó jugar un partido en la Estrada. Se lesiona Martín el hombro. Entro y me meten 4-3. Casi al final remontamos, pero íbamos 4-0 abajo. Vale, pero Ichi, como Guimeráns este fin de semana, tampouco. Y luego, jornada siguiente, estábamos los dos equipos en playoff y nos viene la Rosa casi. Y también lo juego yo y empatamos a ceros. Juego en el Couto contra la Unión Deportiva Ourense. Ganamos 3-0. Juego contra el Barco en casa 1-1 y al partido siguiente creo que vuelve Martín de lesión y empieza jugando él. Sí, señor. Pois unha boa historia. Di por aquí Jatalín, non sei canto realismo hai ou non, pero pregúntalle se Iago Iglesias tocou no para ir a Lugo con él. Non sei se demasiado ambicioso, non? No. Igual primeira federación, o paso este intermedio segunda federación está ben, non? Sí. De hecho yo firmé antes en Orense que en Lugo tamén. Pois queda clásica, Antón, a non ser que teñas algo máis por aí. No, ganas de mércores, non? Sí, okay. sí. Habrá que poñer unha cámara ali no fondo, por se acaso decide dar exhibicións copeiras tamén. Sí. Partido importante para mí que me hace especial ilusión, ¿no? Al final es un club en el que estuve 4 años, un club del que tengo mucho cariño, del que me considero aficionado. Me alegro de que le vaya bien porque me cuidaron desde que llegué y al final pues te encuentras con excompañeros que no dejan de ser tus amigos. Exgranates na Unión Deportiva Ourense hai un cacho deles, Sí. Va a ser un partido muy bonito. Aparte, yo creo que el aficionado del Pontevedra se va a desplazar y va a ser otra fiesta. As noites máxicas de Copa nas que está enfeitizado Manu Vizoso, así que xa veremos. A clásica facemos ya todos os protas que pasan por aquí, que para coñeceros un chesquiño máis fora do fútbol, non sei se que nos podes contar así hobbies que teñas, a que te dedicas fora do fútbol, se estudas, se traballas, que che gustaría ser de maior, que é a típica pregunta cando colgues as luvas.
Bueno, como dije antes, soy un poco friki, ¿no? de todo lo relacionado con la salud, el entrenamiento. Estoy estudiando en Pontevedra INEF. Hice el ciclo antes, ahora es el tercer año de carrera. Este año sí que voy poquito a clase porque al estar viviendo en Orense solo puedo ir el martes. Y nada, me gustaría estar ligado al mundo del deporte, ¿no? Ya no digo el mundo del fútbol, o sea, el mundo del fútbol también como preparador físico, preparador de porteros, pero sí al mundo del deporte. El entrenamiento personal me llama bastante. @Exalta Centro Deportivo. Claro que sí, Exalta Centro Deportivo. Porteiro de Salta da xornada. Pois, mano, 1.000.000 de gradas por estar aquí connosco en Fica coa Bola. Parabéns por esa primeira vitoria, que cheguen moitas máis, e se poden ser con Manu Vizoso parando un penalti todas as xornadas, pois moito mellor. Unha aperta forte, tío. Outra. Chao, chao. Graciñas. Gracias. Pois aí está, Manu Vizoso, Antón, sí señor, Chegou a primeira, Non se tomou mal que non o diferenciase nos primeiros 40 minutos de partido. No, a verdad que no. No, sí, o mércoles que podemos decir que vamos a ir, ¿no? Vamos a ir. Sí, se nos acreditan, sí. Estaremos o martes nun e o mércoles noutro. Eu polo menos. Sí, no, o martes non imos estar no mesmo, Pero Xa sí. sei. Bueno, temos ximnasio e temos que ir agora a comer un pouco, non? Xa a estas horas entra a fame. Aí está, mira. El huevo de la abuela, falamos de ovos, dos mellores do mundo, os ovos da boa, el huevo de la abuela, as galiñas. Bicho o vídeo que subimos outro día, que lles resubimos ao huevo de la abuela. Como non o vou a ver? De como teñen as galiñas ali. Viven mellor as galiñas que a min, el huevo de la abuela. Que animalada. Que a ti tampouco no. Que animalada, esas galiñas en liberdade, que son a esencia para que despois os ovos teñan ese sabor tan maravilloso que teñen los huevos de la abuela. Día Carrefour, tamén en toda a hostelería galega, en decenas, non en docenas, que eso tamén é un selo diferencial. É para aclarar as cousas, porque vamos a ver, ti todo multiplicado por 10 é moito máis fácil que por 12. Claro, cantas decenas de ovos precisas? 12 por 5 tens que pensalo, pero 10 por 5, 50 puntos. No, de cálculo mental vou ben, noutras cosas non, pero en cálculo mental vou bastante ben. Estaría ben que ahora non foses en 60, que alguén me sacara calculador. Sí. El huevo de la abuela que patrocina o bazo da xornada. E hoxe o bazo da xornada é unha das remontas máis espectaculares que vivimos, eu creo que nos últimos anos no fútbol galego. É a segunda, por certo, que sofre o Noia de Alberto Mariano 2 xornadas consecutivas. Remontou o Arteixo, estivo aquí Roi Rama, demoslle o bazo e pasoulle outra vez esta fin de semana, porque 0-2 gañaba o Noia o descanso na lomba, pero quedaba moito peixe por cortar. Apareceu o Trasno Azteca, xa centenario arlequinado, asistiu no primeiro tanto a Gabri Palmás para plantar esa semente de que podía haber ilusión, de que podía haber épica, e marca tamén o 3-2 que xa pois confirmaba, falando de ovos, non? Esa volta a tortilla. Mira que ben me quedou, Antón, para que vexas. É casi improvisado, Casi improvisado, non estou lendo para nada. Dun xeito espectacularmente coral do equipo de Gonza, acabaría gañando por 5-2, pura garra, así que temos que falar, por suposto, co Trasno Azteca. Iñaki Martínez, que tal? Moi boas. Boas, como estades? Que tal? Moi ben, encantados de falar contigo, que cantos anos levamos falando con Iñaki xa sempre no Arousa, dende Pontevedra B, sempre no Arousa. Sí, xa levo 4 niños aquí, moi contento, verdad? Acolleronme moi ben, así que... Codez, que che quero decir? Sí, empecé con 17, pero logo Luisito veume algo e dixo, me toma este. Viume algo Luisito, Eso, Luisito, tes que ser especial para que Luisito che vexa algo, Sí, é difícil, Tamén discutíamos moito de carallo que eso tamén era importante. Xa que estamos, cal era o alcume de Iñaki Martínez por parte de Luisito, que sabemos que era o pianista concheiro, algún máis por aí. Chamábame todo, tiktoker, mexicano, enano... É que era un repertorio para todos. O sea, podía un día dar alineación con alcumes e partíamos de risa a media hora de entrar a xogar. Xenio figura. Por certo, Antón, que vai estar aí... Bueno, non se pode contar. Non se pode contar, vale. Non se pode contar. Bueno, falamos do partido, que auténtica tolemia o que vivimos na lomba.
Que nos contas? Que animalada de partido, tío. Sí, a verdad que, bueno, animada sobre todo en segunda parte, porque a primeira parte pintamos la gorda, vamos 0-2 ao descanso, nese momento víamos as cousas negras, dado que pasou a semana pasada, pero nada, Gonza non falou nada de fútbol porque non estábamos xogando mal, pero tirou un pouco de corazón, un pouco de motivación, deixounos falar tamén a nós, os xogadores, e ao final saímos a segunda parte, era outro conto distinto que pasou na primeira. A verdad que saímos con a garra increíble e así foi. É curioso... A cámara nese vestiario non descansa. Oxalá, aí Pero Lucía... non polo que di, porque o típico é coller a pizarra, bimba, sabes? Non de esa charla comunicativa a xogadores a adestrador para ver o que pasou na segunda metade. Sí, a verdad que Gonza neso é espectacular, especial porque non é deses entrenadores que chega, bota unha bronca e pensa que con eso vai remediar, que a veces sí que pasa, pero o sea, sí que remedia cousas, pero bueno, el prefería sempre falar, chegar a un acordo cos xogadores, falar todos e ver que estamos fallando, que estamos facendo mal para poder mellorar. Tocar un pouco ese punto emocional que a veces é moi importante no xogador para trocar completamente o que tedes na cabeza, pero é curioso porque, como ti dicías, o segundo tempo son os 5 goles da remonta do Arousa que acaba gañando 5-2, pero que o primeiro gol é no 57, que non é que no 46 nada máis a ir do descanso xa marcarades o primeiro. Eso tamén é moi curioso, que ao final, en canto cae o primeiro, creo que tamén na lomba xa estaba a sensación de agora vai vir un vendaval chamado Arousa. Sí, nos saímos a segunda parte, unha das palabras que, bueno, non me acordo que na dixo, pero unha das frases que dixeron foi que non hai que meter gol nos primeiros 5 minutos, pero sí que hai que intentar xenerar ocasións para intentar tirar a porta e que o primeiro chegue o máis rápido posible. É curioso que pasan casi 15 minutos e non levábamos ningún gol, entonces a cousa víase difícil, pero bueno, non deixamos de intentalo, tivemos varias ocasións ata que chegou o primeiro e despois chegaron seguidos. Non sei, no resumo global do partido, ou polo menos no que fas ti, xa estás dicindo que o primeiro tempo non foi bo, pero se alguén marcha no 55 da lomba, non sei se pode marchar coa sensación dunha lixeira esperanza do Arousa por remontar. Eu creo que era difícil pensalo, non? Sí, era difícil, porque sí que temos 2 ou 3, creo, ocasións entre o 45 e o que metemos o primeiro gol, pero a sensación da primeira parte foi moi mala, sobre todo por a facilidade con que nos meten os goles. Non polo xogo en sí, porque en ataque estivemos ben, pero a facilidade con que perdemos balóns tontos, bueno, ao final errores individuais que ocorren, que é fútbol, e ao final pois a sensación é de que se alguén marcha no 55, marcha cabreada. Antón. Vou a desmarcarme completamente do tema da entrevista, como é habitual. Preguntarche que pasou coas camisetas. Non agora, senón, por exemplo, a final da Copa Federación contra Ourense, probachedes cunha camiseta diferente a que utilizades agora porque non chegaron ou algo así. Sí, a verdad, o sea, non chegaron, eso é o primeiro. Non sei por qué, estamos cambiando de camisetas, empezamos a xogar cunha negra que non tiña nin nombre, tiña as publicidades que deberon chegar antes, despois pasamos a xogar cunha vermella que era totalmente vermella, que non é a que adoita ter a Arousa, que é a arlequinada. Xogamos o partido ese de final de Copa Federación. Agora estamos xogando con outra que non sei se é definitiva ou non, porque ainda ten que chegar os parches dos nomes, non sei, pero é algo raro, verdad? Porque sobre todo con a fecha na que estamos. Só digo isto para decir que bonita era a vermella. Non é a do clube, pero que bonita era a vermella que xogases a final de Copa Federación. Sí, é bonita. Unha cousa non quita a outra, pero é bonita. A ver se a final de tempada saen as cousas ben e podemos levar algunha. Sí, señor, é rapiñador tamén, Iñaki, claro. Hombre. Que sí. Falando da lomba e volvendo a remontada, creo que algo que pasa últimamente bastante, o das remontas, o dos goles ao final, é o estadio das remontas, os trocos de guión final, teña por aquí, mira, esta tempada contra o Polvorín, foi na lomba. O gol de Martín Diz no 93 na derradeira xornada do ano pasado contra o Alondras, foi no 93. Non falar xa do gol de Labrada no 117, o ano do playoff. O sea, xa é como que últimamente na lomba sempre pasa ese tipo de cousas. Sí, é un estadio máxico, ao final o ambiente de fútbol é increíble aí, tanto pola a afición local ou a afición que veña de fora,
Ao final eso igual axuda a que nos últimos intres ocorran cousas como esas. Sí que houve varias remontadas, ojalá foran todas ao noso favor, pero non foi así. Claro, é que esa era outra cousa, non? A outra parte da pregunta, que xa falamos aquí bastante sobre Arousa, que cando pasou do polvorín, con Gonza falamos na radio e di como que iso de que o Arousa cun partido case resolto acaballe pasando o do polvorín ou outros anos, que era algo como que xa tiña herdado, que xa lle levaba pasando o Arousa nas últimas tempadas. Entón, claro, agora hai que darlle a volta a tortilla, non? Como fixeste esta fin de semana, que a remonta sexa a favor e non en contra, non despistarse cun resultado a favor e que acabe pasando en contra. Sí, eu de feito creo que o que di Gonza é verdade que é un punto de inflexión ese día, que hasta ese día parecía que había un run aí de anos pasados, de anos que non se conseguiron obxectivos, sobre todo eso de remontas, de partidos malos. Desde ese partido sí que intentamos cambiar o chip, intentamos, non sei, nas cabezas, limpar as cabezas e facelo de outra forma, porque senón íbanos pesar. Ao final este ano temos bastantes xogadores do ano pasado e se nos deixamos levar por o que pasou o ano pasado, non imos a ningún lado. Tamén parece que vades un pouco como de punto de inflexión en punto de inflexión. Refirme, pasou o do polvorín, vencestedes con claridade o último partido na Lomba, pero non encadeades unha semana bonita, porque viñes de perder na Magdalena, é como un plan, outra vez a ter que demostrar, 0-2 no descanso, pero outra vez o desquende de somos aquí, estamos a Lousa, metemos 5 na segunda metade. É como que non acabades de ter toda a regularidade que podedes ter, pregunto. Sí, bueno, a ver, tamén foi un batacazo moi grande o que dis a semana pasada. De feito, eu creo que algún entre ata chegar ao descanso nesta semana pasou a cabeza que ías repetir o da semana pasada. Grazas a que no descanso falamos, puxemos as cousas claras, senón o que dis ti, sería outro punto de inflexión, porque serían 2 derrotas seguidas cun resultado abultado o descanso, eso, depois levantalo, sobre todo nas cabezas, é difícil. Bueno, habrá que ver o que fixo Iñaki no partido, non? Que para algo temos aí os vídeos, para algo porque temos se me aí preguntas a min, eu non o vin, Non o biche, non? É que non entrache en TikTok, porque estás metendo caña aí a TikTok, non? Sí, a ver se alguna marca mandan, que sei, unhas botas ou non sei, algo. Sigue rapiñando, claro que sí. Arrobadidos. Rapiñador auténtico. Auténtico rapiñador, claro que sí. Pois mira, esta asistencia e o balón de Rivera para Torrado, a que máis me gusta desta é esa loita con Queiruga, se che saca medio corpo, tío, e ainda así jaña ya. É que sabía que iba a ir corpo a corpo e iba a perder, entonces tiven que buscar algo para non facelo. Mérito que non saia o balón, xusto aí coa punteira evitas que saia e despois, bueno, se a falla Gabri Palmase pa colgalo, do poste da Lomba. Sí, aparte está detrás, creo que Lombao, eu puxen aí porque vino os dous, pero bueno, Gabri aí non falla, que xa é bo goleador aí. E despois este o 3-2 coa testa. Cantos goles marcache coa testa na tua vida? Non sei. Algún sí que marquei. De feito, o ano pasado marquei en Villalba de cabeza, tal. Este vacílame un pouco porque creo que toco 2 veces. Toco coa cabeza e logo coa chepa. Que por eso fagolle a vaselina ao porteiro, porque creo que doulle coa cabeza e depois vai coa chepa. Pero bueno. Igual que foi para dentro. Igual é o primeiro remate coa testa que acaba en gol dentro do subsuelo, porque un pouco máis sí. Sí. Eu creo que era máis fácil co pé, pero bueno. Así como no primeiro balón fas tío o pase que mete Torrado, porque lle gañas tío o duelo con Queiruga, pero o pase de Torrado non é o mellor, aquí o centro é moi bo, Sí. Sí, a verdade que Torrado pon o balón por diante, ganamoslle 3 personas, estamos ali ganándolle a espalda a defensa, verdad que é un balón espectacular. Sí, señor. A ver, gol de asistencia, o sea, asistencia para o 1-2, gol para o 3-2, un partido que acaba 5-2. Ti dixeche que che sorprendía, que honra, non, estar aquí no Bazo Xerrada, pero creo que é pa o Bazo, Antón, é pa o Bazo. Sí. Tivémolo claro, creo. Eu non tiña dúbidas. Está ben, eso está ben. Lo dixen ahora estar aquí, al final. Non hai esta finca, bueno. Non poder pedir marcas en Figo Cobola. Que 130 van, ou 140, canto van? 126 van, 126. Joder, un de 126 está ben. Está ben. No, pero en algún 11 sí que entraras, o que non fora... Sí, en algún 11 sí, pero nunca había estado aquí na chamada con vos.
Sí, señor, sí, señor. Un día temos que facer un reto de como ir facendo un 11 por cada kilómetro da P9, así por la cara. Como, Ah. como, No, da igual, xa te explicarei. non me quedou clara No, nin a mí. falando de TikTok, de tipo mediático, que sempre o fuche, tiña por aquí a pregunta a Jatalim, tiña por aquí, sí, pregúntalle como leva un xogador semiprofesional que a súa parella no mundo do fútbol sexa máis coñecida ca el, Carla Gavián. Bueno, ao final a mí me gusta, porque vou por aí polos campos hasta me coñecen a mí gracias a ela, dime cousas, gritanme, pídenme fotos os rapaces, tal. Ao final eu tiro un pouco dela engancho aí a rede porque mola, é unha cousa que non o levo mal para nada. Eu estou moi tranquilo xogando en terceira, a min valen así, se ela ten máis seguidores que a min, pois encantado. Que de cara a subir ou estar noutra categoría, consideras que pode beneficiar ou perxudicar ter alguén o teu carón con tantos seguidores, con tanta exposición social tamén, non? Ao final tes moito hater, ti, ela e todo o mundo que se dedica ás redes sociais. Sí, eso é verdade, pero bueno, eu creo que ao final hai máis cousas positivas que negativas, eu vexo así. Creo que así, bueno, hai algún xogador aí en segunda red que están subindo vídeos e ao final os rapaces querenos moito, van polos campos trátanos moi ben, pídenlle fotos, ao final é unha exposición bonita. Vemos a... Dalle. Non ia a facer unha reflexión, creo que no fútbol este semiprofesional, terceira ref, segunda ref, é como... Porque vémolo con Tito no Marino do Banco, Jaime no Lealtad, bueno, non sei se hai algo máis por aí, e sempre hai clips nos TikToks de que moitos rapaces que lle piden fotos. Claro, isto igual, se o facemos no fútbol profesional, o hate é multiplicado por 1000 porque as capacidades dos estadios tamén igual son multiplicadas por 1000. Sí, claro. Sí. Eu estou de acordo con eso. A ver, e tamén que a xente sempre busca, é como cando Rubo xogaba no Arousa, ou seja, tentador, ao final, se a ti Luisito chamábate TikToker, pois o mesmo vai pasar co afeccionado do rival, o que lle marques un gol vai ser TikToker, non sei que, o sea, ao final sempre van buscar aí o especial que teña cada un. Tal cual. Fanche moito trash talking. Moito trash talking, Fanche, sobre tema TikTok, redes sociais, algún central por aí. No, os xogadores casi non encontrei con algún recordo así de algún central que me decía cousas, pero bueno, pouco. Na grada sí que algún insulto caeu. A maioría de veces son cousas graciosas, non se meten comigo, o sea, dime si TikTok, non sei que, onde está non sei que, tal. Sí que outro día, por exemplo, en Cangas sí que nos empezaron a insultar a varios, a mí decíanme de todo, pero bueno, ao final de fútbol, estás ali no campo van 1000 personas ao campo, pois que che griten 2 ou 3, imagínate o que lle dirán os de primeira división. Tes pinta de crecerte na adversidade, no ruxe, no ruido do estadio, así se van contra ti, tes pinta, Bueno, ainda non encontrei aí que me ruxeran moito, pero sí que ao final, se son as cousas ben, xa non te digo. Semana que ven vamos a ver se Anxo a Arteixo, non sei eu, se vou ir a Arteixo, porque é o seguinte rival do Arousa, ali Ponte dos Brozos, nese man a man co Racing Club Iralbeses o Mozas con 14 puntos, o Arousa segundo clasificado, o Compos que non lle segue a Estela polo de agora ninguén, Iñaki, non sei como ves tamén o tema do Compos, e bueno, visitades un Atlético Arteixo que non empezou moi ben, que está moi irregular. Sí, imos xogar alá, creo que o sábado imos xogar alá. Sí, pero ao final isto é a terceira galega, ten solo pasado 7 xornadas e ao final os equipos teñen boas plantillas. Eu nome por nome do Arteixo vexo cousas boas e xogadores que poden despuntar e xa despuntaron nesta categoría. Supoño que me vas decir que sí, pero tamén o preguntaba Jatalim. Aínda podedes coller o Compos, non? Ou xa o dades como campeón e vos ides a polo playoff? No, para nada. Nos imos intentar estar o máis preto deles posibles, pode ser por enriba deles mellor, pero en ningún momento deixamos que se escapen porque nós tamén queremos estar aí arriba. Antón? Hai moito partido especial nesta tempada, non sei se para ti no caso individual, pero si para o clube, non? Por toda a zona o que está medrando cos ascensos, sobre todo do Cambados e do Céltica, hai moito partido de cercanías co Arousa este ano. Sí,
A mí, a verdad, parece moi bonito eso, porque a zona está crecendo e os equipos están medrando nese aspecto, están ascendendo. Unha pena que o Vilalonga descendera ano pasado, porque sería outro máis de estar por aquí, pero moi contento, sobre todo porque así, mira, hai que facer menos kilómetros de bus, estamos preto, pero bueno, moi contento porque ao final teño amigos en todos estes equipos que ascenderon e é mellor estar aí peleando contra eles. Temos un en común, podemos mandarlle un saúdo. Esta semana destacaron na radio un tal Santi Figueroa. Manda truco, manda truco. Bueno, pues mandamos yo saludos de aquí, inda que o día antes do partido ia a quedar con él, fumoume, non me falou, habíamos quedado, pero bueno, non pasa nada. Creo que non está bien, pero me parece bastante mal. Está adestrando, te volve da illa para Pontevedra. No, adestrando non está. Ti crees que non? Eu creo que sí, oh. Acaba de mandar un mensaje. Pois entón non. Oye, Iñaki, dicía unha presentación, centenario xa no Arousa, son 4 tempadas xa as que levas como arlequinado, pero creo que do raparigo eléctrico que sai do Pontevedra B que chega ao Arousa xa tes un rol diferente, incluso na posición. Creo que Iván Cancela coa selección galega, que agora trataremos, tamén influe moito, pero agora Iñaki Martínez máis un interior que un extremo, non? Sí, a verdad que troco un pouco de posición, sí que tiña xogado aí de extremo case sempre, a verdade que desde juvenil, desde a base. Sí que agora encontrome quizás un pouco máis cómodo indo para dentro, se xogo por fora sempre vou ir para dentro, se xogo media punta pois xa estou aí. A verdad que estou moi cómodo e atopei aí o meu sitio, a verdad tamén en Vilagarcía estou moi contento co clube, o que dixen antes, acolleronme moi ben e é unha delicia estar aí, a verdad que 4 anos pasaron voando. Xa o conto en plan abuelo cebolleta, Antón, pero que o meu primeiro trato profesional máis alá das prácticas no Aire de Pontevedra, cubrindo aí a pretempada do Ponte, é cubrir o filial, e ese filial era Antón guisando unha banda e Iñaki Martínez na outra. Entón, é o primeiro recordo así da profesión que teño, é bonito para min recordalo. Non sei se no tema da posición Iván Cancela influe, o sea, é o primeiro que che pon aí un pouco interior, non? Sí, a verdad que cando vou coa selección sí que próbame por fora, próbame por dentro, el fala comigo e dime que lle gusta que vaya por dentro, sobre todo. Despois na Copa das Rexións sí que xogo un pouco máis por fora, porque está Félix, pues Félix tiña que xogar sí ou sí, porque é boísimo. E sí que xogo por fora, pero sí que me pide en todo momento que vaya para dentro, que deixe a banda para o lateral, para que estaba como un rapaz. Claro. Que vaya para dentro, que ao final era onde quería que estivera. Este ano sí que con Gonza, bueno, polo que vin é porque foi unha case toda a Copa Federación, fixen a Copa Federación para a radio. Deuche a posición de 10, ti vas a xogar aquí e punto non hai máis, non? Porque o que vin eu. Sí que me estaba probando máis aí, a verdade, estes partidos xoguei aí, bueno, estes dous xoguei fora, estes últimos, na banda dereita, pero testimonial, porque fora estou pouco tempo, ao final tes atorrado que é un avión e necesita espacio, ao final eu vou para dentro e sempre estou cerca do media punta, do dianteiro, porque é onde máis cómodo me sinto. Respecto a ese cambio de Iñaki dende o que saes do Pontevedra B ata o de agora, antes comentache algo de que estás contento na terceira. Non sei, en tema ambición, en tema subir de categorías, di agora Jatalín polo chat, pregúntalle que nivel cree que pode chegar a ter, gustaría xogar na primeira federación co Pontevedra. Creo que o soño é diferente, non? Dende ese Iñaki de hai 4 anos ao de agora. Sí, claro, o Iñaki de fai 4 ou 5 anos sí que tiña outros soños, sobre todo por estar dentro do Pontevedra, sí que quería crecer aí dentro e intentar asentarme no primeiro equipo, pero bueno, ao final hai que dar un paso a un lado, hai que intentar salir, sí, o que dis, estou moi cómodo na terceira, pero eu creo que podese dar un paso. A primeira federación ainda non se pode decir nada porque está moi longe, son 2 categorías, pero en segunda ref, pois ao final eu creo que o nivel é parecido, se traballas ben. Bueno, oxalá sea co Arousa, que non se deu nestes anos, pero bueno, oxalá sea así. Pero priorizarías xogar na segunda federación co Arousa antes que marchar a unha segunda federación, rollo, eu que sei, o Lealtad, por exemplo? Sí, a verdad que eu se xogo aquí con Arousa en segunda federación, eu quedaría contento, a verdad. No, refírome, buscar o ascenso a segunda federación co Arousa antes que marchar, por exemplo, verán unha oferta de segunda federación de marchar fora a Villaviciosa, prefires xogar na terceira co Arousa.
igual, sí, igualmente ahora priorizo estar na casa, por exemplo, eso, co Arousa intentar ascender antes que marchar por aí adiante, o mellor buscar unha oportunidade, aunque non se sabe, ainda que non se sabe, eu creo que ahora decidiría eso. Antón, Acabamos de mandar a Adrián Rodríguez RNX foto, unha foto túa do partido de onte aos mensaxes privados de Instagram. Fotón, pero máis porque Sí. claro, é contexto campo mollado, chovea a Cristo, ti celebrando gol e queda bastante guapa, verdad, hai que dicilo. A ver se a vexo logo, que teño aí algunha del que teño guardada para subir, que sacounos na final da Copa Federación contra Ourense, e teño boas fotos aí. Carallo, cara de rabia, Nin rata nin rato, claro que Ni en sí. rata ni en rata. Que mítica, é xusto Nin rata nin tato, ¿no? nin rata nin tato. É xusto cando asistes a Palmás, creo, que marchades todos correndo Sí. para o centro do campo. Sí, debe ser no primeiro, porque no segundo sí que quedamos máis tempo ali, que foi o 3-2, e sí que quedamos ali un rato no córner. Sí, señor, fai fotóns criminais. Eu teño cada foto na Galiza Twitter Cup que parece o xogador profesional, se non fora pola barriga, miña nai. Como era aquilo de sería cantante se non fose pola voz? Pois eu mesmo. Polas fotos parece como futbolista profesional, que animalada. Algo máis, Antón? Que querías tocar o tema da Copa, creo. Sí, claro. Que acabamos de estar con Manu Vizoso, que o mércores que ven marcha de Copas, e ti na Copa tes experiencia. Tamén tes experiencia. Aliñación indebida, que mítico aquelo tamén, sí, señor. Sí que tivo revuelo eso da alineación indebida, bueno, por suerte podemos xogar 2 rondas de Copa, recibir a 2 Primeira División, encher a lomba, que foi espectacular, a verdad. Foi gracioso aquilo que na crónica de marca da aliñación indebida do Granada saía Santi Figueroa na foto, claro que sí. Que mítica que era. Esa foto que xa vin 300 veces. É o pic da súa carreira, tío, tens que entender. Sí. Por certo, dixo Adri que vendía as fotos ben baratas, por se interesa aí que vende as fotos. Vale. Despois mandolle un mensaje directo por Instagram. A ver, oiche, o tipo que está aquí intentando rapiñar marcas a través de Frica coa bola, que a bola que ten aí detrás contounos antes que é da UEFA da Regions Cup, que eran as que regalaban, non sei eu, vai intentar roubar as fotos tamén. Pero non fumo o máximo rapiñador, porque estas bolas era que lle dábamos aos rapaces e a xente da grada tal. Hai xente que levou a de xogar, que vale 100 e tantos euros, que a boa. Hai xente. Había 10 balóns ou 20 e non quedou ningún. Eso non sei quen os ten, non vou dicir nomes, pero hai que buscar a convocatoria, e ir tachando, quen sí, quen non. moito perro por aí. Que, Antón, tiramos un nome cada un de quen pensamos que puido robar un balón oficial. E se coincidimos que? Eu vou dicir Copa. Eu vou a decir Copa. Eu apostaría que Copa ten un. Que en vez de darlle o balón aos nenos na grada, colle a familiar ou o primo pequeno, toma pa ti. Home, claro, toma. Eu apostaría a que Copa ten un balón, un peto, o cartelón. O peto tamén o teño eu, de que pon UEFA, ese, bueno, peto. O prensa UEFA Nations tamén o collimos nós. Oye, Iñaki, pois nada máis que 1 millón, que sempre un placer falar contigo, que nos alegramos de que vayan ben as cousas por ali, pola casa, por Vilagarcía, xa que é a segunda casa, a segunda residencia, terceira, non? Porque de México ainda agardarás algo. Sí, ainda teño moita familia, moitos amigos alá, así que sí, a terceira. A terceira, xa, pero falando un galego perfecto. Hai que tirarlle das orellas a Manu Vizoso, que sendo de Cangas, nin galego, e aquí o Iñaki falando xa un perfecto galego. Non pode ser, Manu, joder. Este Manu, macho, hai que tirarlle das orellas, tío. Pois nada, que un placer. Eso. Unha Igualmente, gracias por convidarme, xa sabes que sempre porque seis. Unha aperta moi forte e a mellor das sortes na tempada, vale, tío? Veña, unha aperta para os dous. Grazas. Aí estaba Don Iñaki Martínez, sí señor. Pero sigo arriba, ves? Sigues arriba, non paras de estar arriba, tío. Xa nin chequito de aí, tío. Xa nin chequito de aí. Aí estás, colocado. Pois aí están, Iñaki Martínez e Manu Vizoso.
protagonistas deste 11 galego número 126. Xa damos 1 hora e 1 minuto xa, non? Foron conversas longas hoxe, si, era xusto o que che ia comentar, así que imos ir rapidamente. Hoxe o esquema é unha especie de 5-2-3. 3 centrais, 2 carrileiros, 2 mediapuntas, unha delas é Iñaki, a outra xa veremos agora, e 3 arriba, 2 extremos e un dianteiro. Así que imos xa coa defensa. O primeiro, central dereito, David Vérez, do Racing Vilalbés. No triunfo do equipo de Juan Rodríguez en Bisma, Pedro de 0-4. 0-4. Sí, 0-4 ante o Atlético Coruña Montañeiros. Bueno, é un 11 galego bastante especial para min por un par de futbolistas que temos. E David Vérez é un, porque era a súa primeira titularidade dende o 7 de abril do 2024, cando lesionase, mancase o seu ligamento cruzado en Ganzábal diante do Langreo. O Racing Vilalbés na segunda federación, e despois de 7 de abril, que estamos a 20 de outubro, pois un ano e case 7 meses, creo, algo así. Titularidade 0-4, portería 0, tiña que cubrir a un tal Pape Galle e deixa a portería 0, fixa un partidazo, destacou un Alfonso Núñez, que foi o que narrou o partido para o Galicia en goles. Quero decir, que máis podemos pedir? Espectacular. Por certo, ademais do de Vérez, que evidentemente merece esta mención por superar un cruzado, e como di Antón, que tamén o sufriu, sabe o que é esa rehabilitación, ese xa volver a competir con medo, con non medo, pois evidentemente nun central tamén ten moito que ver. E sobre a xeira do Racing Vilalbés, por iso puña a foto do principio, porque foi algo que lle roubei a Santomé, o porteiro, que tamén estivo magnífico, e que é un dos mellores da terceira, por suposto. Roubello das redes e puxo: seguimos, nin éramos tan tontos, nin somos tan listos, agora que levan 4 vitorias consecutivas e portería 0 outra máis para o Racing Vilalbés de Juan Rodríguez, que evidentemente instálase na parte nobre, pero que é un pouco reflexo do fútbol, non? A paciencia primeiro polo tema lesión, tema Vérez, tamén por esa columna vertebral que leva moitísimos anos, Mac, Javi Varela, bueno, Os Varela, tamén o propio Vérez. Pois mira, ni hai que ter paciencia no fútbol, tanto na tema lesións como cando as cousas non veñen vendadas, e agora dende logo pois sí que están índolle moi ben as cousas ao Racing Club Vilalbés, que se instalan nesa posición de play-off, terceiro clasificado, 14 puntos, empatado con Arousa e Somozas, cuarta vitoria consecutiva. Antón, candidato ou non candidato? Sí, candidato, pero sí que é certo que quedáseme un pouco curto o cadro de xogadores de Juan Rodríguez, non pola calidade, lóxicamente, o once inicial é tremendo, pero que estou revisando aquí unha cousa, é que en todas as xornadas que levamos de Liga, creo que ningunha fixo os 5 trocos. Quero decir con isto que van xustos en canto a efectivos, así que, bueno, tamén vai ter que cuidar moito tema cargas, tema físico, etcétera, etcétera, para prolongar esta xeira de resultados de 4 triunfos consecutivos, que a mí personalmente gusta moito, porque Juan Rodríguez é un tipazo con como nos está a tratar con vídeos, fotos demais e valoracións así, cando ya se pedimos. Por exemplo, no partido diante do Atlético Arteixo, hai 2 semanas que vin o partido en Ponte dos Brazos, tamén só fixo un troco e quedáronse con 10, o sea, bueno, que quedáronse con 10 o Atlético Arteixo, pero o Desponte só fixo un troco. Entón, un pouco xusto de efectivos, creo que vai o Racing Vilalbés. E volveu ver porta tanto Mague como Herrero. Herrero anda ben tamén, ese paso pola Sarriana, agora no Racing Vilalbés. E bueno, moi ledos por ese retorno de David Vérez, esa primeira titularidade que destacou tamén, como dicía Antón Alfonso Núñez na radio, e que merece esta aparición no 11 galego 126. Imos co centro da zaga, demais Antón estivo no campo. Pablo Caraván, do Estradense, mariscal, Antón. E goleada a xornada, sen dúbida. Goleada a xornada, sí. Mira que o Estradense 4 Alondras 0. Fai o primeiro Caraván no 7 da primeira metade, un remate de cabeza espectacular, Por certo que tamén aquí Ángel Muñiz, que tamén volvía de lesión, seguindo co mesmo tema. Outro cruzado, Ángel Muñiz, sí que é certo que non se mancou en abril, mancouse na pretempada da tempada pasada, estando como un auténtico avión, estaba de unha forma espectacular, e regresou onte a xogar os primeiros minutos despois da súa lesión, nun 4-0 nun contexto favorable, pero que o Alondras con 1-0 tivo dúas oportunidades clarísimas para empatar o partido. A primeira de Luismi, que se marcha fora, e a segunda de Martín Rafael no man a man, que saca Irra, para un penalti Brais Pereiro con 1-0. Chegamos así ao descanso, despois na segunda metade, pois sí que é certo que foi un baño. Foron 4, pero puderon ser máis. Marcou 2 Dani Pedrosa, aínda que falla un penalti. Marcou tamén un penalti Alex Delgado que provoca él. En fin, partidazo, un triunfo bastante cómodo. A única mágoa
15 cartóns amarelos e unha expulsión nun partido de 14-0 e as lesións de Guille Defran no Londras e de Ian no Estradense. Lesionóns de Defran outra vez. Joder. Sí, non sei que lle pasou, ten pinta de rotura gorda de isquios, porque foi nunha carreira indo, bueno, buscando área rival e petoulle isquios que costoulle moito sair do terreo de xogo. Creo, non preguntei. Imos ver o gol de Pablo Caraván. É certo que remata só, pero o doado era outro pau, non? O sexa, é como que lle mete o primeiro pau. A mí sorprendeume cando me mandache o vídeo que remata só, pero remata primeiro pau e entra pola escadra. É un golazo, Imparable. Pero máis gustou moito ese partido, non é só polo gol que tamén, pero o Estradense tirou a liña de presión moi alta e Caraván chegaba ata 3 cuartos de campo co seu par a robar balón, O sea, tirando a presión moi adiantada, moi alta, sendo ese dos dous centrais xunto con Bellido, pois era Caraván que digamos que abandonaba esa zona para ir presionar prácticamente come a home. Gustoume moito o seu partido, o seu rendemento físico para un tipo que leva un porrón de anos no Estradense, que é capitán e que o líder da zaga do equipo de Manuti, que lle facía falta gañar 4-0 así desta maneira. Tamén para, bueno, quitar un pouco ese peso, non? Ese mal sabor de boca da derrota ante o Polvorín, que foi unha derrota pois dura a pasada xornada. O Estradense que se mete nesa quinta posición de playoff, 3 partidos despois de non conseguir a vitoria, logra o equipo de Manuti volver a senda do triunfo, terceira vitoria da tempada. E aí está, con 12 puntiños, un por riba do Polvorín e do Boiro, que están con 11 e a 2 dese triplo empate entre Arousa, Racing Vilalbés e Somozas, que está ben o equipo de Estile tamén, Non entrou ningún, pero anda ben, Anda ben. En principio este domingo volvo a ver o Estradense. Sí, onde vas? Sí, nos Carrís. Nos Carrís. Domingo nos 12. O Barbadas ten que por abaixo está a cousa apretada, Por abaixo, Barbadas 6 puntos, Barco 6 puntos, que lle remontaron, ainda que hubo unha expulsión aí, remontou o Gran Peña. 6 puntos tamén o Xuventude de Cambados, que despois de gañar e de estar con Diego Iglesias gañou o Céltiga, que sai un pouquiño, pero bueno, ainda así 7-7-7, Atlético Arteixo non é Céltiga, o sea que gañou. Sí, Viveiro 8, Gran Peña 8, quero dicir, todos esos están no saco, ainda que o Gran Peña non perde, é unha cousa tremenda. Só perde un partido o Gran Peña. É unha animalada, verdad que sí. O terceiro central, tamén cunha historia ben bonita, é Rubén Loureiro do Porriño Industrial, que venceu 1-2 ante un Portonovo que non arrinca na preferente sur, Antón. Sí, non arrinca, comezou gañando o Porriño Industrial, empatou que Coventín nada, 5 minutos e na segunda metade o tanto de Rubén Loureiro, non sei se queres contarte a historia, pero vamos, que unha semana despois, se o de Pérez foi o 7 de abril, coido que de Rubén Loureiro foi o 14 de abril, cando se lesionan un Celta Valmiñor juvenil. Sí, efectivamente, polo que nos contaron, rompeu cruzado na tempada 23-24, cando xogaba no Valmiñor juvenil. O ano pasado 24-25, aínda en idade juvenil, non xoga nada. En pretempada nun adestramento teivo incluso un susto no que pensaba que volvía a romper o cruzado, xa todas as fantasmas alertas activadas, pero ao final por sorte non foi nada. Empezou esta tempada con Dani Fer xogando as 3 primeiras xornadas sen xogar un só minuto, e a base de currar, a base de recuperar esa confianza que despois dunha lesión tan grave pois é complicado recuperar, gañou o posto, titularísimo, 3 seguidos titular en este, pois un auténtico partidazo, e ademais con este golazo que foi o da vitoria, 1-2 ali en Baltar, o balón que lle vai caer aí dorsal 12 as costas e coa dereita, pum. Pau curto. Non sei se toca o defensor do Portonovo ou non, pero é un golazo, A verdad que é un sí que toca, pero pegoulle forte, E ollo co Porriño Industrial, que empezou ben a tempada na preferente sur, está arriba. Ese equipo de Xeiras deixou de selo, ou polo menos iso parece. Segunda vitoria consecutiva despois de 2 derrotas consecutivas, cuarta vitoria da tempada, 13 puntiños ao Porriño Industrial, instalado na cuarta posición de playoff. 1-1 do Cultural Areas, 2 por riba do Lemos e a 2 dese empate, 2 colíderes a 15 puntos ante la Atios. A verdad que se facemos prediccións antes de empezar a tempada, logo falaremos. É tremendo, é tremendo. Ahora Vilalonga parece que empeza a arrincar, pero bueno, mira onde está o Beluso, por exemplo, que non arrinca, o Portonovo, que fixo ese proxecto tremendo. Bueno, hai moita preferente sur, así que xa imos ir falando un pouco de todo, pero polo de agora neses 5 postos de playoff, pois Antela, Atios, Cultural Areas, Porriño e Club Lemos.
Imos cos carrileiros, o primeiro deles banda dereita, en da que esta fin de semana xogou pola esquerda, non sei se esta tempada está xogando todo pola esquerda, pero bueno, de formación, ou polo menos o que lle recordábamos en Galicia era extremo dereito. A semana pasada, sábelo ben, fomos o grupo 4 da segunda federación, non? Pois Esta semana foi a ti o grupo 4, non? esta semana viume a min, sí, viume de volta, verdad que sí. Porque falamos de Xavi Domínguez do Yeclano Deportivo, que lle gañou 0-2 o Estepona. O Estepona, grupo 4, segunda federación. A semana pasada entrou Roi Tato no 11, e esta semana Xavi Domínguez, gol e asistencia, e ademais cartón amarelo, ainda que iso non sei por que é positivo, entón. Sí, porque gustoume gol, asistencia, cartón amarelo, 59 minutos, quero dicir, pa que máis? Gañou o partido, meteu algo de lea por aí, e a celebrar coa xente, claro que sí. E a celebrar coa xente esa vitoria do Yeclano no campo do Estepona. E como digo, xogando pola esquerda, imos ver as accións. Aquí, basicamente, é unha empurrada de Triunfemos manual. directo, É unha empurrada de manual, pero axusta ben o pau, sendo unha empurrada de manual que lle cae o balón, golpea A bastante empurrada ben. de manual tampouco, porque cruza ben a pelota. Aquí, asistencias en gol, balón que vai ao pau, loita co defensor, gaña liña de fondo, zurda, asistencia e gol. O sea, que basicamente no primeiro tempo, gol, asistencias en gol e asistencia. Hombre, É moi bo este corpo a corpo, para tirar ao Sí. defensa, apurando liña de fondo, asistindo, bo pase. Merecida a que entre neste 11, o lateral dereito este Estepona, que espaile un pouco, tamén che digo. Ala, xa tivo que dicilo aí, a min gustaba, no Pontevedra gustoume moitos minutos de Xavi, porque, O sea, é un porque tipo que é pura potencia. Sí, o sea, un tren inferior espectacular, bueno, a min un tipo que me gustou moito sempre, o do Carballiño, ademais é moi novo aínda, ten moito camiño por percorrer, e dende logo se no Yeclano fai todos os partidos como este, non tardaremos en velo na primeira ref, e incluso diría que preto do fútbol profesional, pero bueno, evidentemente pasiño a paso. É que é un tipo que non ten medo a sair, porque antes do Pontevedra estivo en Guijuelo con Iago Parga, quedaron un ascenso, etcétera. Sí, non lle dá medo facer a maleta, la verdad que... Por eso, eso sempre, bueno, pues, caso de trapero que temos fora sempre. Pues, chama un pouco máis, non? E que sempre, Trapero tamén ten unha mensaxe moi positiva, que é que se valore máis o galego que fai as maletas. O galego, refírome a produto nacional, por decirlo de algún xeito, a todo xogador que sae da súa zona de confort para crecer como futbolista, tamén na procura de oportunidades, por suposto, e que acaba sendo importante fora. Non interesa demasiado o fútbol galego, pero bueno, imos a repasar. O Estepona, que con esta derrota cae o descenso, que é 14ª posición, e o Yeclano queda noveno aí na segunda federación grupo 4 con 10 puntiños. Están os que acariñaron entrar no 11, quinto, o Águilas, marcou Cristian Martínez. Xoga no Cacereño. O ano pasado xogaba no Águilas, pero xa non. Non, xoga no Águilas. Xoga no Águilas? Sí. Marcou Cristian Martínez contra Xerez 1-1, sumou un punto, está en quinto posición de playoff de ascenso. Pois antes busquei, no, porque xa que fixo Águilas Cacereño. Vale. Sabes? Fixo Águilas co Cacereño, creo que foi cando xogou contra o Atlético de Madrid, Copa do Rei ano pasado, e volveu a Águilas. Estáme ben porque é algo que mando unha mensaxe a todo o mundo, que non o fagades, que pregunteillo a Grok. E eso está fatal, porque xa viche o que me dixo, que estaba no Cacereño e non está no Cacereño. Mandelle esta foto e dixenlle: dime máis galegos, ademais de Xavi Domínguez e Roi Tato, que estean neste grupo da segunda federación. Dixo que o ano pasado estaba Cristian Martínez, pero que xa non estaba. Enténdome a min por que lle preguntas a Grok. Porque ti estabas nese momento xogando Foot Champions. Entón, pois xa non. Bueno, pídolle perdón a Cristian Martínez. Apuntéchelo no guión? Sí. Non. Nos destacados ao final de todo, abaixo de todo. E a que hora apuntáchelo? As 9:30 da noite? De feito estábamos en chamada con Vizoso. Moi ben, ben apuntado entonces. Ben apuntado. Que non estou lendo o chat, porque hoxe non sei por que non saen nin as alertas nin o chat, pero non sei se hai alguén aí comentando algo. O Cacereño está en primeira ref este ano, dixo Schultz 12, Jatalim, bueno, Roy 23, un tal Roy 23 puso unha cara de medio enfadado. Jatalim, isto parece unha mala broma. Roy riéndose. Jatalim é un mellor, xa non opino, destes dous camándulas que fan este programa. Eu camándula bastante, sí que son. Eu tamén. Xul 12, se non me equivoco, ese Celta o mellor foi en Barreiro. Pois mira, aí está. Vexo a terceira moi igualada este ano. Dame sensación tanto por arriba como por abaixo, correcto. Bueno, por certo, creo que hai diferentes. Sí, home, evidentes. Por pechar co tema de Xavi Domínguez,
a retransmisión ali en Andalucía chamabanlle Xavi, todo Xavi tempo. Molist. Xavi, gol de Xavi. E despois tiveron unha conversación aí en perfecto galego no campo do Estepona, o cal pareceme maravilloso, en perfecto galego, falando aí Roi Tato e Xavi Domínguez, que tiveron, segundo me informan, unha conversa moi agradable, dous bons tipos, así que, oye, está ben, no campo do Estepona dos tipos falando Segundo en galego. as miñas fontes cercanas ou non cercanas. Claro que sí. Ou claro máis que ou sí, menos cercanas, hombre, falando en galego, como debe ser, claro que sí, Como dous ten que tipos, ser, como ten que ser. un de Pontevedra e un do Carballiño falando en galego no campo do Estepona. Dime se non é maravilloso, a min pareceme maravilloso. Carrileiro esquerdo, preferente sur, Lucas Chans do Choco. Graña non para de marcar, entrou en Benfica coa bola e non para de marcar, estaban a penaltis hoxe, por certo. Lucas Suelos, ¿no? Lucas Chans, Lucas Suelos, non o pensara eu. Mira que normalmente os xistes malos son eu, pero hoxe estás te coroando, a verdad que moi ben, moi ben. Na vitoria do Choco por un gol a 4 ante o Alerta Navia, no Federativo de Colla, se non estou trabucado, con dous protagonistas principais, Lucas Chans e Rubén Rosendo, porque Rubén Rosendo marcou 2 goles e deu unha asistencia, e Lucas Chans, pois un pouco contrario, deu 2 asistencias e marcou un gol. Imos ver o que fixo, temos o vídeo, grazas a boa xente do Choco por envialo. Lucas Chans xogou de carleiro dereito, esta é asistencia, no primeiro gol de Rubén Rosendo, asisten os dous tantos de Rubén Rosendo. Sí, é verdad que sí. Moita calidade. Boa cámara, de veo. Pois aí, xogou de carreiro dereito, a asistencia. Este é o seu gol, que bueno, ten aí moita fortuna porque lle cae un rexeite e acaba metendo a para dentro, pero bueno, todos os goles contan o mesmo. Era o 1-3, o primeiro na asistencia era o 0-1. E aquí vai dar asistencia tamén do 1-4. O control é moi bo, porque o campo está mollado demais. E pona por diante o porteiro do Alerta Navia, non sei onde vai, Movino eu no Champions, Movino eu no Champions, efectivamente. E acaba marcando Rubén Rosendo de novo, así que bueno, 2 asistencias, un gol, carrileiro que ademais neste esquema que nos inventamos en Figa Cabola. Acusan no chat a robada a Rosendo. Puido entrar Rosendo, Sí. Eran 2 goles e unha asistencia, pero por necesidades do guión entrábanos mellor Lucas. O sea, ao final, Rosendo que siga marcando goles, que vai ter máis posibilidades. Os dianteiros sempre están máis cerca de entrar nun 11 galego que os centrais e os defensas. A non ser que marquen gol, xa o sabedes. Entendible co gol e as 2 asistencias, o cordialidade. Aí está. Bueno, sí, pues, prepárense os programas con Grog, mi madriño. O seguinte que será 2 bonecos falando e este xogando Foot Champions. Non me preparei ningún programa con Grog, simplemente por non andar buscando equipo a equipo se había máis galegos, pois preguntei a Grog. Grog non ten nin idea. Amigo, me parece mal, digoche de verdade que lle preguntes a Grog que me tamén. Vale, pois nada, xo non o fago máis, Pero non preparamos os programas con Grog, vemos crónicas, vemos Fulgar, vemos todos os resumos. Como que non? Anda que non preparamos os programas. O sea, toda a fin de semana estamos falando de quen podería entrar, quen non. Hai un gol en calquera campo e estamos pensando, pois este podería entrar, este non. Estamos literalmente 2:05 da tarde do sábado, 5 minutos de xornada, Pascu, dentro. Xa estaba apuntado. Xa se mandara a lista pro grupo. Rodrigo Pérez Pardo, Radio Galega, sempre conta o mesmo, que o domingo sai da radio e cando esperta o luns pola mañá ten 600 mensaxes no grupo de WhatsApp no que estamos os tres, tamén Carlos Julio e Ángel Martínez, que xa contamos moitas veces, e son todo mensaxes preparando este 11, así que está moi ben a brincadeira, porque cometí un erro buscando a Grog que non recurrindo a miña fonte, que debe ser Antón Vieites, pero este programa está moi currado, tampouco vendamos esa idea. Gústame moito, a xente non o sabe, bueno, xa Grog, faime 11 galego, di Adri Barraca. Pero, non Oye, Siri, faime un 11 galego, por favor. A ver que di. Di, Antón, perdón. No, que non reparamos en dicir que temos un problema, ti máis eu, de formación profesional, que da igual no grupo no que estemos, temos grupo con máis xente. Sí. Temos un grupo con Santi. É verdad, sí. Que Anxo e máis eu non falamos por privado nunca. Sempre polo grupo e cando falamos e a xente, oye, por que non falas no privado? Claro, no, e é gracioso porque temos vamos de grupo en grupo, que gracioso. Temos grupos nos que só estamos 3 persoas, non los 2 e outra máis. Entón, en vez de falar con privado, por privado mandamoslle mensaxes a esa terceira persoa. Bueno, a ver, está ben, non? O grupo que estea máis arriba, pois para falar co máis cercano, en vez de poñer a Antón Vieites, pois escribo polo grupo máis que estea máis arriba. A xente A xente vos apreta polo grupo de WhatsApp para meter os seus colegas, efectivamente. Fica coa bola e ia. E teredes grupos tamén vos dous sós fijísimo. No, a verdade que non. Eu teño un grupo comigo mesmo que se chama LOL, este grupo é pa min. Xa está.
O que non sei porque lle puxen LOL diante, pero é o que podo contar. O meu chamase Ayo. Allo. Que bueno son eu, Lucas Chans, carrileiro esquerdo, cambiamos de estamos posición. embarrando, Sí, xa estamos entrando no pozo fica boleiro. Ao cabrón de Iñaki. Hai un bar, teño que traer, hai un bar en Santiago no que vou moito últimamente, que se chama O Pozo. Fuches algunha vez que estedes aquí? No? Temos que ir. Pero que ten de especial o pozo? Bueno, pisa aí e logo intenta levantar os pés, que igual complíquese un pouco. Pero que un after ou que? No, tema previa, un pouco máis previa. Previa, pero xa previa a entrada en horas. Previa xa cando vas medio, ¿no? Medio mosca. Medio. Vale. O sea, en franxa horaria onde o colocas? Entre 2 e 3. Carallo, vaya. Antes de ir Vaya previa se manda o Antón Mieites, É a última antes de entrar no que ven a ser o musiqueo. Vale. O chunda, ¿no? Ou tires máis de reggaetón pola noite. É que te meteche ti só no pozo, valga a redundancia. Voy a pedir publicidade ao pozo. Metéchete ti só. Dicía que o carón de Iñaki Martínez xoga neste 11 galego 126 o xuvenil Huguito Vázquez Peillet. Ou Peillet, non sei como é, pero como na preferente.com, que é a nosa web de referencia, que non Grok, puña de nome deportivo Peillet, pois eu puxenlle Hugo Peillet. Así que, se non, que nos corrixa aí a boa xente do Negreira polo... Porque o de falar ya el para dicir yo, Hugo Vázquez ou Hugo Peillet, non... Fíome máis de la preferente. Que manía con falarlle. Non hai que falarlle a xente, hai que buscar en Google, porque para iso está, non? Que non, que broma, sí, podía ter falado a él, pero estaba moitas cousas, estaba organizando todo isto, todas esas fotos. Pero que fixo Hugo Peillet? Goleou Negreira, ante todo un Santirso que chegaba co líder xunto co Negreira. A foto, por favor, mira a Brais López coas gafas, que tremenda entrevista nos marcamos con Brais López, mérito seu, por suposto, que é un auténtico persoeiro, e aí está, 4-1 gañou o Negreira de Adri Vázquez, que segue nese idilio maravilloso, unha tempada especial, o martes que ven ante a Real Sociedade. Bueno, parece que sae todo de cara, e aínda por riba, pois... Creo que coñecías ti a Hugo cando nos falaron do seu partido. Coñecías o seu pasado... Sí. Bueno, pasado non, xogou no Berta Juvenil, pero eu coñecino na final da Supercopa Galega, que foi aí a cubrir coa radio, entre Negreira e Cultural Areas. Xa foi un sobreaviso. Oye, fíxate neste rapaz que vai ser titular, 17 anos, viu do Berta Juvenil e tal, ten 17 anos, vai xogar na banda esquerda. Olvídense cousiñas diferentes, tendo en conta unha final de Supercopa Galega, vai haber hostias, ¿no? Vai haber corpo a corpo, vai haber paus, perdón, que queda máis suave, notábaselle cousas con balón diferentes, e foi o que vimos neste partido diante do Santirso. Zurdo. Se o ti dis? Baixiño. Ten boa pinta, ten boa pinta. Sí. Primeira titularidade, pode ser, na terceira. Esta tempada polo menos. Non creo, porque se foi titular en Supercopa Galicia, imagino que xa sería titular, tendo en conta que o Negreira rotou a veces e tal, polo feito de... Pregunta yo agora. Primeira titularidade. Ves, xa sabía eu que era a primeira. Pero foi titular nos 2 partidos de Supercopa Galicia, e primeira titularidade na preferente. O primeiro tanto que marcou Juan de Celia, como non, empatou Paulo Vázquez para o Santirso, e a partir de aí, penalti, Alberto Freire transforma, Gonzalo Suárez marca o 3-1, e finalmente marca o 4-1 Hugo Vázquez Peillet. Imos ver, porque ademais asisten un deles, e temos material audiovisual maravilloso, por favor, facede pipocas. Esta é a asistencia. Para min, aquí... Pode mandarlle a Gonzalo, sí, pero pode mandarlle a Gonzalo. Parece que se empoza aí como si fósemos nós, volve atrás, chega a bola. Esta inferioridade e di, bueno, pois tocar para volver a tocar e bumba, centro segundo pau. Sí, pero non a toca Gonzalo, Eu creo que en propia, no. Mira repe. Eu creo que en propia, non a toca o dianteiro do Negreira. Non o sei, En propia. Ou non? En propia. Entón, en asistencia ou non? No, en propia. Bueno, nos damos ya. Aquí. Por lo tanto, 2 goles en propia. Zurdiña, mira esta. Que?
A mí encantoume, O sea, a ver, é bo gol, pero o porteiro pode facer un poquinho máis, non? Pero non me esperaba que fora a definir así. Sí, Boh. picou unha bonita, pero non sei se chega a entrar se non o toca o porteiro. Esa é a miña dúda. Sí, Bueno, sí, e aquí, claro, sí. recital de Juan de Celia, caño, escapase o balón, patada, Toma. claro, evidentemente, cartón amarelo, La patada escandalosa, de agresión. E que fai Juan de Celia? Protestar o cartón, como no, xenio figura. É un fenómeno Juan de Celia. Oye, zurdiño, 24 as costas, idade xuvenil aínda, asistencia máis alá da brincadeira de que atoque o non Gonzalo, no 3-1 marca o 4-1, primeira titularidade na preferente. Home, eu creo que No, sí. Pero en titularidade de tal, gol, asistencia, tal, boom, increíble. ten que estar. Ten que estar neste 11 galego. Imos ver o gol unha vez máis. Aí el quen abre a dereita, o centro por baixo e esa picadiña que toca o porteiro e acaba entrando o 4-1 definitivo do Negreira. Un Negreira que antes de recibir a Real Sociedade pois está nesa terceira posición. Bueno, queda un partido, claro, a fin de semana que ven de preferente. 14 puntos a un do Santirso, que foi precisamente o seu rival, que mallou 4-1 nel. 18 tengo Ordes, Pol Negreira vindera fin de semana. Grande Marcos Piedras que anda por aí polo chat. Unha aperta a todos os a boa xente de TQHT, que non sei ti, pero eu como me todos os vídeos, tío, en diferido sempre, porque en directo, bueno, outro día estive en directo. É un diferido sempre, porque ti non estás experto, supoño, cando fan directo deles. Polas mañás moitas veces non, hai que recoñecerlo. Polas mañas non. Hai que pedir o bar, grande Marcos Piedras. Aí está, o Negreira que queda con 14 puntos, un por riba do Sofán, Victoria 12 puntos, con Lalín e o Burela con 11 puntiños. Por certo, no Lalín que gañou 2-0 ante o Dubra, interino Dani Méndez, e aínda non anunciaron adestrador despois da destitución de Roberto Antón Fernández. Efectivamente, que ias dicir González, ias dicir González. No Eu sí. Hugo que se estrea neste 11 galego 126. Extremo dereito, trocado de banda. Fixemos trampas porque ele é extremo esquerdo de toda a vida. Un clásico do fútbol galego, un clásico dos 11 galegos nas últimas tempadas. Javi Vila do Cultural Areas, máis preferente sur, pero que claro, que resolveu o partido nos últimos, que, 5, 6 minutos de... No, máis, foi prolongación longa, Marcou no 90, xusto no 90, despois o 2-1, igual sí que no 96, pero digo, eu saco aí o vídeo dos goles co ordenador, vou grabando e digo, dos goles no 90, seguro que foron en 2 minutos, eu estaba en plan, mi madriño que vou ter que quitar aquí. Derbi Sigüeiro Ordes, por certo, a semana que ven, case nada que ven na preferente norte que tiñamos aquí a mesa así pendente polo chat. Por certo, na victoria do Cultural Areas 2-1 na Lomba para seguir instalado neses postos de playoff na preferente sur ante o Atlético Arnoia, o primeiro gol marca o Manu Blanco, que entrou no 11 a semana pasada e mandou unos o gol, é un auténtico golazo. É un auténtico golazo. Para que logo digan que somos gafes. Dende fora da área é un auténtico golazo. E Javi Vila, como dixo Antón neses minutos, pois fai isto. Fai isto que non está nada mal. Aí no tabuleiro pongo 89, cae o balón, controla cagase coa caneleira e marca o tanto do empate. Xusto pon no minuto 90, cambia o minuto arriba ese 1-1 que marca Javi Vila e xa pois debeu ser prácticamente a última opción do partido. O centro pasado... Sí. Controla aquí o balón que chega a esquerda. Mira que calma, mira que paciencia. O defensor do Arnoia é como que se dá por vencido moi cedo. É como que dixo, ala, xa me caneo. Levanta os brazos. No 90 e pico. Xa non esperas. Aí o normal é que as cache, calquera. Ese recorte boísimo para definir coa dereita e marcar o tanto da victoria. Fai moito tamén o do Cultural Areas que esvara, Eu creo que impide bastante a visión do porteiro. Fíxate. Non fai que esvara con toda. Claro, fai moito, digo. Fai moito, vale. Pensei que estabas dicindo que finxira o esvarón. No. Esvara con toda. Debía estar o campo mollado. Que bo recurso tamén de Javi Vila para marcar pois eses dous tantos da vitoria do Cultural Areas, que como xa vimos antes está na terceira posición, 14 puntos a un dese doble empate entre Antela e Atios, que están agora mesmo colíderes da preferente sur. Así que aí temos o extremo dereito, non falo máis por arriba porque agora temos máis que contar. Non o dixemos, creo, pero este fin de semana hai un choco Antela, equipo máis goleador contra equipo menos goleado. Sí, señor. Seguimos. Con quen vas? Quen gaña ese partido, Antón? A ver, acabas de chamar Bordalás. Se hai un equipo que leva 3 goles en contra en 7 partidos de tempada, evidentemente vou por un 0-1 a pelo do Antela. É que Antela 9 goles a favor, 3 en contra. Atios 9 goles a favor, 4 en contra.
Logo O está Choco 16-15. Logo está o Celanova, 8 goles a favor, 8 en contra, O máxima. equipo, cuidado, porque non, é o segundo menos goleado, o sea, segundo máis goleado e o máis goleador. Fútbol total, o en Santa María vale a pena pagar unha entrada, claro que sí. Sempre vale, só polos chocoslovacos sempre vale a pena. Amén. Fixo spoiler antes, o sábado ás 2:05 ou ás 2:07. Pascu Alba, extremo esquerdo ¿Sabes? neste 11 galego. Unha vez que fun a Santa Mariña, tempo COVID, tempo ocio limitado, tempo en cafeterías limitadas, vale? E contáronme que solo abría ese día a cantina, en todo Redondela só abría a cantina do Choco. Entón non podía ser ninguna cafetería menos na cantina do Choco. E había un ambientazo na cantina do Choco, creo que foi un Choco Arousa, creo que foi. É un marchido do campo. Era un Madrid Ayuso aquelo, era. É un marchido, Libertad. Ali a xente estaba ali pimplando cervezas e eu marchado do campo unha hora despois de facer as entrevistas, sabes o que che digo? Histórico. Bueno, Pascu Alba na vitoria do Racing. Por certo, teño que comentar, li moitas críticas en redes o equipo, bueno, moitas tampouco, pero bastantes críticas. Primeiro polo tema David Carballo e Azael, que non tivesen minutos nos últimos, xa cando o partido estaba resolto, e despois como que se confiara o equipo, que a xente, a ver, é normal, non? Un 3-0 tan evidente que puideron ser 4 se non lle anulan ese gol a Antón Escobar. 3-0 no 15. É que é normal, o sea, non, hai que xestionar tamén, os futbolistas son humanos, a todos nos pasaría, eu creo, a xente en redes a veces é demasiado tremendista. Bueno, Pascu marca os 2 primeiros e fai un moi bo partido, Antón. Pode marcar o terceiro, de feito na xogada no gol de Álvaro Ramón, o que primeiro remata é el, logo toca no defensa e Álvaro Ramón foi o terceiro. Gusta moito a banda esquerda do Racing, porque pasa un pouco con moitos equipos. Pascu, extremo esquerdo, que non é un extremo a uso de ir a un para un de potencia e velocidade por fora, é máis de vir por dentro, asociarse, ter o último pase, etcétera, etcétera. Pois logo ten todo o carril Álvaro Ramón, que é un tipo que sigue vai pa diante con todas, entón gusta moito o que está construindo aí Pablo López Vidal. Tedes unha charla na nosa canal de YouTube con Pascu, cando entrou o ano pasado como, non sei se como exalta ou como bazo, cando estaba no Arenteiro, a verdade que coñecimos un tipo moi agradable, moi majo e con unha historia vital. Contou o do Valencia, cando lle levanta o Tamendi, que pon espinilleras, non sei que, primeiro adestramento do primeiro equipo do Valencia contra o Tamendi, pon caneleiras, tal. Así que, bueno, tedes aí a historia, se a queredes recuperar, non sei en que 11 galego foi, a verdad, non, de memoria non o sei, podería buscalo, pero levamos aquí 1 hora e 34 minutos, tampouco é plan de alargar isto moito máis. Así que Pascu Alba, que se estrea neste 11 galego 126, imos ver a clasificación da primeira federación co Racing de Ferrol, que se queda 2 puntiños do Tenerife, que parecía imparable, pero empate e derrota nas 2 últimas xornadas. Sí. O Racing que suma a derrota, quinta... Derrota? Ante Unionistas. Sí. Foron 300 e pico, non sei cantos foron de Salamanca a Tenerife, viches os vídeos, tal, virais. Vi un golazo de Unionistas, aí co Pau Curto, tremendo. Sí, tamén marcou un golazo Real Avilés, un tipo de Real Avilés tamén. Sí. E o que dicíamos, semellaba que estaba todo así, bueno, que Tenerife iba co ritmo establecido de gañar, e ao final, pois o Racing está a 2 puntos, esta é a primeira federación, e a semana que ven hai un Celta Fortuna Racing en Balaídos. Ollo. Que a ti seguro que che trae lembranzas, a verdade, de todos os racinguistas, supoño. Daquel Racing Nastic, que ao final foi un pau aquel día, pero que plantou a semente para despois volver a ver o Racing na segunda división tantos anos despois, así que, bueno, veremos se tamén o Racing volvendo a Balaídos é unha premonición de que esta tempada pois vai ser ascensor para o Racing, baixar da segunda e volver a segunda pola vía rápida. Con 14 queda o Celta Fortuna, 11 o Lugo, que gañou ante precisamente o Celta Fortuna 2-0, con futbolista menos marcou o segundo Iceta, foi, non? O segundo. No, un Zueta. Iceta é o que estaba mirando, non Mirandés. Iceta é o político. Un Zueta. Pontevedra tamén con 11 puntiños despois de empatar ese empate no treito final que comentaba Antón antes coas 2 asistencias de Miguel Cuesta. Arenteiro 9 puntos e segue Cabeiro cun problema, Antón, que tamén estiveche no Couto, o Ourense Club de Fútbol, 4 puntos. 4 puntos e sobre todo que a diferenza agora xa é de partido e medio co resto. Está complicada. Que queres que te diga? Pa min é un atraco escandaloso do Real Madrid Castilla. Pero por que o Madrid ou por que é un atraco? Porque ti eres moi antimadridista. Por as dúas cousas. Ademais que subiu un árbitro madrileño ese partido. Que xa me dirás, pero sí, cada decisión gris
ian contra o Ourense Club de Fútbol. Quitando o de a min, que xa o dixen en antena no directo, en plan, cando vin o cobadazo digo, xa ten amarela, dá un cobadazo, digo, vai a ser vermella. A min é o Pero porque xa de sempre. coñecemos a min, claro, coñecemos a min, di, que faz? En plan, vai a ser vermella. Claro, logo vas a rolda de prensa e sí, 60% dos minutos na casa con un tipo, con un futbolista menos, pero se o teu delantero saca o cóbado e reventa a tocha un, que por xogo, tío, Fran González, o portero do Real Madrid Castilla, que é un portero que ten calidad de primeira división, mide 2 metros, é un escándalo, saca 3 mans a máis na primeira metade, logo chega a expulsión da min, e logo, se esperas que o Real Madrid Castilla non che gañe cun máis, pois, vas, tendo en conta que o resultado de 1-3 é que bueno, pois que o equipo tentouno, pero que non dá maneira, o Vallá sexa semana de inflexión, tendo en conta que xoga contra o Cacereños sábado, martes no Couto, que tamén estaré, Ourense Club de Fútbol Real Oviedo, e o domingo contra Orenas. Quero dicir, son dos rivais directísimos e o partido contra o Oviedo do martes. E pecha este 11 galego da xornada. Por aí un tal Mateo Manu 2018 pedía a Rubén Rosendo do Choco. Sería demasiado, ¿no? Dous futbolistas do mesmo equipo non pasou en ningún dos 126 onces que levamos. Así que é preferente bueno, Sur. Había do Dembra. Ah, no, claro, no, efectivamente. Mentín con porque todo. no primeiro equivocámonos e empezamos a tempada cando non había tempada. Non había terceira preferente. Entón, o primeiro 11 hai 4 ou 5 do Depor, é verdad. É verdad. Tes toda a razón do mundo. Fica na Coruña. Fica na Coruña, efectivamente. Pecha este 11 preferente Sur. Xoel Piñeiro do Atios. A foto que ya topei roubella do Instagram. De vacacións estaba. Non atopei ninguna foto del con boa calidade no Atios. Así que bueno, se non lle gusta, que nos mande unha. Na vitoria do Atios, gol da xornada, di Antón, bueno, foi un dos goles da xornada, sen dúbida. É un auténtico golazo, o gol da vitoria, o gol partita do Atios, que como xa vimos antes, pois é co-líder xunto co Antela na preferente Sur, e agora veremos. Foi un auténtico golazo do Atios que lle gañou o Valladares no Carballo, polo que nos comentaron tamén varios ficaboleros que estiveron no partido. Está na nosa comunidade de WhatsApp, que podedes vos unir por aí, por redes sociais, porque tamén ademais podedes votar polo adestrador da xornada, podedes, como dicía Jatalim, influir un pouco nas decisións de quen entra, quen non entra no 11 galego, como é o caso de Xoel, porque non nos teríamos enterado probablemente do golazo que marcou tan cedo, polo menos, con tanto oco Baleiro no 11 para poder decantarnos por Xoel, se non chega a ser por esa persoa que nos lo enviou pola comunidade. Que na segunda parte o Valladares tivo bastantes oportunidades, pero resistiu o Atios, le cañou con ese gol de Xoel, que foi este gol. Hai falta. Bueno, non se ve o gol de Xoel. Non se ve. Por que non se ve o gol de Xoel, Antón? Non sei, pero mentres tanto leo o chat. Vedes o Racing seguindo o ritmo de Tenerife? Sí. Eu creo que sí. Comentado do doblete de Rosen, está máis que comentado. Sí. Canta comisión. Bueno, o gol, para mí é falta. Para mí tamén, pero canta comisión que? Deu a banca para ese primeiro 11 galego da... Cero. De feito, ese primeiro... primeiro... É que se dera comisión, isto era 11 galego do Dempor. Por favor, cando rematemos aquí, poñede o primeiro 11 galego da historia de Fica Cabuela. Estou vermello non. Estou como un guiri, ou seja, estou vermello. E falo así, baixiño, porque aínda te tiña medo a cámara. Bueno, boísimo. De non poñer a Manu Justo co seu primeiro doblete no fútbol profesional. Están apuntados nos destacados Manu Justo e Luis Chacón. Gustaríame ver unha posible falta en ataque antes dese gol de Xoel. É falta. É falta clara de Macio Gonçalves. Aí a tedes, mira. Tamén che digo, o do Valladares, que non sei quen é agora mesmo é o xogador. Mira, xa non lle doe tanto, vai como a man a cara, pero ao final, a ver, é un agarrón, é falta. Pero vamos, bueno, o gol é un golazo de Xoel, espectacular, ou seja, como dicía Antón, un dos goles da xornada. Aquí está, mira, non lle dá na cara, e o tipo bota a man a... É falta. Eso non é o que estou dicindo, Antón. Este foi o gol que nos mandaron pola comunidade de Fica Boleira. O que estou dicindo é que, aínda que sexa falta, o tipo bota a man a cara para que lle piten a falta, que é falta. Para min tamén é falta, pero non lle dá na cara. Tírolle da camisola, pero non lle dá na cara. E de feito, cando Xoel pasa o seu carón, xa se levanta, xa non lle doe tanto como lle doía. O gol de Xoel é un golazo. 1-0. O Atios, que últimamente tamén está inmerso en todas as polémicas da preferente Sur. Pasou co Lemos, bueno, sempre hai lea. Pero sí, para min tamén hai falta de Macio Gonçalves. A ver, é un pujón, vamos. Sí, pero estíralle da camiseta, empurra ou é falta, pero non lle dá na cara, e o tipo foi así. Pero ti tens que poñer a man na cara de toda a vida. É falta clarísima, por suposto.
Nada, balón, di. No, a ver, o gol de Xoel é un golazo, pero é falta. Así quedou, bueno, volvemos ver a clasificación da Preferente Sur por 19ª vez, Antela e Beatios con 15 puntiños, e Beatios que aínda non perdeu tampouco Antela, levan prácticamente os mesmos, están igualados en todo, salvo que o Beatios leva un gol máis en contra que o Antela, e por iso está por riba na clasificación. Así quedou o 11 galego da xornada, con Manu Vizoso xogadores Salta, David Vélez, Pablo Caraván e Rubén Loureiro en liña de centrais, Carleiros, Xavi Domínguez e Lucas Chans, o partido tamén de Rubén Rosendo con 2 goles e unha asistencia, Iñaki Martínez protagonista do bazo da xornada, Hugo Peillet, Pascual Baja, Vivila e Xoel Piñeiro con este auténtico golazo que acabamos de ver. O Choco está a calar bocas ao final. Pois sí, a verdad que sí. Sí. A verdad que sí. A ver, nós tampouco dixemos que o Choco ia descender, só dixemos que había moito rapaz e que tiñan que dar un paso adiante, como estaba facendo, por exemplo, Graña, que entrou aquí neste 11 falando con Nosco, e que non para de marcar o Gicho, aí co 10 as costas, o capitán. Non? Non leva 7. Capitán con 20 niños. Non leva 7. Co 7 as costas. Claro, o que dixeches. Claro, o que dixen. Imos ao adestrador ou os destacados con vídeo? O que queires, o vídeo, non, primeiro. Destacados con vídeo, veña. Ui, mira que grande estás aquí. Opa. Porque é semana de Europa, Eu vou ir a Valeiros. Na. Marcos Piedras, cántamelo. Cando chega unha donación ao Paypal sona o lolo. Son a hostia, Lucas e Marcos, se caeme moi ben, a verdad. Non, pero é que non vale furar tamén na vila o daban por extendido antes de comezar. Pero aliaron, dixeronme moitas amarelas e demais. O resultado puido ser unha 5 na segunda. Aquí onde Moaña quero destacar o escándalo de equipo que é o Lemos. Que maneira de xogar o fútbol. Quen leva dicindo aquí que os expertos na Preferente Sur dicían que o Lemos tiña un equipazo para estar arriba este ano. Levo moitas semanas. A min que quero dicir, está guai que non vale furar por descendido a Choco, pero isto non vale furar. Vale, guai, seguimos. Golazo destacado da xornada, o mítico Josiño Peisaco no triunfo vital do Paio Saco 1-2 ante o Cultural Maniños. A marcar a semana pasada un auténtico golazo. Primeiro vemos o desta semana e despois poño vos o da semana pasada. Aquí o roubo alto, chega o balón aí, pum, pola escadra, 1-2. Potencia total, Pero o lógico é colocar ao segundo pau, pero isto que? Un dos mellores tipos que me levo de fica coa bola, O sea, un dos descubrimentos máis grandes, un tipazo. Vaya caña tomamos en Paio Saco, Buah, espectacular. E que historias, e que galego ten, é increíble. E aparte agora xa pode dormir, que o fillo xa vai crecendo, así que mira, un fenómeno Josiño, e ademais alegrámonos. Tamén o dicía él, que se ten que marcar los goles do Paio Saco van jodidos, así que espabile tamén o resto do equipo para sacar un pouco a cabeza na Preferente Norte, pero bueno, 1-2 vitoria ante o Maniños para sair do descenso, e este golazo de Josiño Paio Saco que xa marcara, pasa que perderon a semana pasada, este golazo. Por onde entra, falta directa, hai que intuílo, pero entra por toda a escadra Josiño Paio Saco, que leva 2 semanas seguidas mollando, non pasaba iso dende sabe Dios cando. Ordes 5. Moi bo pareado. Sabe Dios cando. Ordes 5, Cidade de Ribeira 1. Ordes que segue no máis alto da Preferente Norte, o equipo de Peri López, que xa vos anticipo estivo na votación de mellor adestrador. Agora saímos de dúbidas de quen gañou na comunidade ficabolera de WhatsApp. Mandouno Raúl Sebane, un fenómeno tamén, sí señor. Non se ve moi ben, pero golazo de Brais Bouzas. Ímolo ver aí, imaxes de TV. Dende aí, de primeiras. Que me dis? Bueno, está ben. Que che digo? Pouco que dicir. Este que? Bueno, este é espectacular. Viche este? ¡Oh! Sí, que ben, sí. Espectacular. Segunda Fulgar, grupo de Ourense, Diego Fernández Atanes. Vitoria do Toén diante do Rayo Alaricano. Con este chilenón. Espectacular. E pechamos segunda Fulgar, Xuventude Xixán, Brais Piñeiro, melonazo. Pero o porteiro vai coa man que non é. O porteiro vai coa man que non é. Primeiro, por volver o de Diego Fernández, máis mérito a chilena porque é campo de terra, que xa o dixeron moitos tamén por esta. Espectacular, espectacular facer unha chilena nun campo de terra e que hai que telos ben postos. Eso vaya por diante. Eso vai por diante. E neste último, que o porteiro que pode facer algo máis ou que? Saltou saltou un inverso, non? Un pouco. Parece que salta co puño de Capitán América, mancho.
O gol aí de Brais Piñeiro, A ver, é un melonazo, no, igual non se espera que lle pegue. Xa cando reacciona é demasiado tarde. É demasiado tarde. Pois estes foron un pouco os goles destacados que nos mandastes por redes sociais e que acariñaron a entrar neste 11. Claro que sí. Queremos velo todo do fútbol. Quero rajar de máis xente. Todo. Quero rajar de máis xente. Que me mandes vídeo. Campo de antaño. Pregúntalle a muller cando molou por última vez. Cando mollou por última vez? Josiño. Josiño. Non sei. Con dous nenos. Decídelle a Dúas súa nenas, mellor dito. Decídelle a súa niño que baixe o pedo acelerador. Dirás. Dito queda. Ademais, que máis acariñou entrar neste 11, entón? Hoxe toca a ti, veña. Tócame a min, porque como sempre fixen eu os destacados, porque no Celta, no, porque, recital... Perdón, quen foi o que puxo a mensaxe de que non meter a mano justo, Quen foi? Joana ou quen foi? Non sei, pero aquí mano justo non está, Apuntei no eu, por iso digo que ti fixeche, pero apuntei eu a mano justo Luis Chacón. No Celta, recital romanés de Andriu Radu e tamén nas redes sociais dixestes a Marcos Alonso. No Celta Real Sociedade 1, Luis Chacón con golazo de Manu Justo, sendo Manu Justo na manciña da Cultural Leonesa, foron 6, non? Na segunda división. Primeira red, Miguel Cuesta, que valor tengo que está a facer no Pontevedra, xa falábamos con Manu Vizoso, rescatou un punto ante as Osasuna Promesas, e Chu Salva no Club Deportivo Lugo. Segunda red, apuntei no eu, porque marcou Cristian Martínez, no Xerez Deportivo 1, Águilas 1, Grupo 4, Dereio Germil, e Simón Lamas como adestrador nun Bergan que lle gañou 4-2 ao Burgos Promesas, o mellor arrinque na historia do Bergantiños na segunda federación. E Mateo Gandarillas, o cántabro no Coruxo que levou o derbi 1-2 ante a Sarriana. Na terceira, Diego Rodríguez e Maceira no Compos, que venceu o Lugo B por 3-2. Sobrido, gol partita co Céltica en Burgáns 0-1 e Rolle Coviveiro noutro gol partita para vencer o Atlético Arteixo. Juan Cambón e Lucas Fanego nos Somozas 3 Barbadas 0. André López e Ahmed Barrios dun Gran Peña que remontou nos intres finais ante o Barco en Calavagueiros. Preferente, goleador Negrete Cuantela para seguir no primeiro posto, no que tamén destacamos os centrais Pucho e Boán. Rubén Rosendo marcou 2, asistiu 1 no choque. Case non falamos de Rubén neste 11, mi madriña. Michael Barbosa no Vilalonga que marcou o segundo, no 1-0 Vilalonga 2, Picho Iván Calvo no Ordes e Pedro Carpente tamén marcou 2 no Miño 4 Dumbría 0. Ana Toubes, 2 goles para a vitoria das Celtas no derbi, 1-2 ante Atlético Vilalonga. Ademais, primeira futgal Samuel Rumbo no Oza Juvenil que marcou 2 na remonta do seu equipo ante as Pontes, quedaron 3-2, e temos outro en Instagram, que non apuntei porque non me deu tempo, xa estaba falando Manu Vizoso, estaba eu aquí apuntando as cousas, que sei que Aarón do Grove, pero quero dicir o apelido, vale? Que sei que non lo dixeron por aquí, bueno, de feito, díxolo el. Pa xente, que deixen batería. Que a xente o saiba, no guión Aarón Portela, 12 de Grove. No guión está apuntado, marcou 2 na remonta do seu equipo e AA. Nada máis. Non hai nada máis apuntado. Así que de repente, Antón Benítez, que iban xogadores saltar a xornada? Eu, bueno, pois os destacados non, vale. Como era o apelido? Aarón que? Aarón Portela. Aarón Portela é o usuario de Instagram que puxo Aronce de Grove. Eu facendo así unha traducción Aarón. Unindo conceptos, non? Vale. Sí. Pinta, ¿no? Imos co adestrador da xornada que foi para Peri López do Ordes, que segue, como dicíamos, líder da preferente norte. Peri López levou 46% dos votos na nosa comunidade de WhatsApp. Foi a votación máis igualada dende que o adestrador nos damos as opcións e vota a comunidade, porque Iago Iglesias tivo 42% dos votos. Para que vos fagades unha idea, sen porcentaxes, estivo a 2 votos. O sea, Peri López gañou a Iago Iglesias por 2 votos. Javi Pereira do Coruxo, 6% dos votos. Secho do Compos, 4% dos votos. E Stili, só un voto, 2% dos votos. Antón, por quen terías votado ti? Aarón Portela marcou 2 no Beiramar 1, Grove 8. Terceira Futgal Pontevedra, Grupo 2. Noraboa. Por quen votaría eu? Eu votei por Peri López. É público o meu voto na comunidade de Ficaboleira. De feito, decantei a votación, porque se estivo un voto... No, 23-21 foi. Bueno, pues, 2 votos. Xa, pero eu votei a Iago Iglesias. O sea, que empatamos. As galiñas que entran polas que saen, non? Claro que sí. As galiñas libres dos ovos da boa. Algo máis?
Que gañas teño na semana de Copa do Rei. Sí, bueno, eu tamén. Pero déixame vivir esta con tranquilidade, non? Xa... Sí, esta sí teño moitas ganas, xa cho dixen pola mañá. Nunha semana na que non Once Galego hai 3 tipos que volven de cruzado, eu volvo de cruzado esta semana tamén, así que teño moitas ganas. Hola aí, claro que sí, Antón. Un aplauso para Antón. Aplauso. Vémonos. No vindeiro vídeo directo de Figa Gola. Chao.